Imos alá logo, porque xente moi boas, estamos xa noutra conversa de O Radar, cuarta tempada, conversa 62, se non me falla a memoria, conversa 199 dende que comezamos a facer este programa. Bueno, comecei, son eu o que fai, pero bueno, sempre falo en plural. Como digo, estamos rematando a tempada. Hoxe cunha conversa que vamos a falar con alguén que sacou unha canción que non paro de escoitar dende que fai 2 semanas ou así, debeu salir, me parece. Ahora confirmamos a data, porque son moi malo para as fechas. Alguén que se deu a coñecer gracias a participar nos castings de Operación Triunfo, pero que en moi pouco tempo xa ten unhas cuantas cancións moi interesantes e ademais ten por diante este verán uns cuantos concertos que non son poucos e iso tamén mola moito ver que se está movendo xa facendo esas cousiñas, así que vou calar a boca porque aí imos ver xa en pantalla. Hoxe estamos con Aldara. Que tal? Como estamos? Moi boas. Hola, moi boas, que tal? Como estamos? Eu super ben, a verdad, moitas gracias por esta introducción. A ver, Joder. mola porque xa te digo, o sea, xa as cancións que fuche sacando sobre todo este ano, sacaches tres, creo que se non me equivoco. Creo Sí, que sí. Ahora miro a chuleta porque son non. 4. Eu tamén son moi mala para as datas. Pero a de eu quero te máis, a verdade é que foi como ese soplo de aire fresco, así, unha canción moi veraniega, ademais moi apropiada para ese tempo e a teño moi en bucle, a verdade, O sea, Pois mola moitas moito. gracias, que E, guai. e depois me foi moita ilusión o que dicía. Esa xira que falaremos máis adiante, non? De todos os concertos que vas a facer, que tens Sí, uns cuantos que xa levas algún feito, pero por diante van bastantes que joder, pouquiño tempo dende que estás dedicándote un pouco a isto, pero sí. vaya niños levas, Sí, sí, moi contenta, non podo dicir máis que estou contentísima. Ao final é o que máis me gusta, é super gratificante poder facer directos e ter a oportunidade tamén de facelos en Galicia, de vir á casa no verán e poder estar por aquí facendo o que me gusta, é un soño, literalmente. Porque o teu caso dicía que ti participaches en Operación Triunfo. Mira, son moi malo o sea, teño unha memoria horrible para todo, o sea, teño unha memoria pero horrible. E me lembraba onte que claro, eu sabía de ti, o sea, eu sabía que salías en OT e tal, pero nos castings e demais, e ahora lembreime onte, digo, vale, ahora sei en que momento supen dela que foi cando Relsby te citou, que cantaches unha canción Sí, súa, sí. e digo, ostras, é verdad que me lembro dese momento. Sí, sí, é que claro, tamén por esta zona sobre todo, por certas publicacións de algunhas contas, como Salseo ou así, ao final, eso foi, entre comillas, bastante viral por aquí. Entón a xente, claro, quedouse sobre todo, eu creo que ca noticia, pero é normal que a xente non se acorde da miña cara. Entón, agora creo que o que está pasando tamén ao sacar música en galego que a xente está empezando a escoitarme, sobre todo xente por aquí, que de repente pois poden asociarse, se acordan desa anécdota. Sí, sí que pasa. Mira, o teu mola e creo que é un exemplo, lóxicamente estás dando os teus primeiros pasos, quedache moito camiño por percorrer, moitas cousas que facer, pero o teu caso creo que é un exemplo moi bo de que non sempre un no ten por que ser negativo, non? Porque ti participaches no, Tal no cual. casting, chegaches Sí. á fase final, non houbo sorte de entrar como tal no concurso, Sí, pero serviuche a ti personalmente para dicir quero dedicarme a isto, quero esforzarme para que isto pueda ser tal o meu cual, futuro. tal cual. Eu sempre digo, para min foi un no realmente para entrar á academia, pero para moitísimas cousas foi un sí. O sea, para min foi como o impulso para decidir, veña, voume dedicar á música ou vouno intentar e voulle dar a importancia que ten isto para min. Porque eu estudar a educación primaria, eu dixen, bueno, pois seguinte ano fago un máster, despois oposito, eu tiña xa como todos os Hmm. pasos por diante bastante establecidos e marcados. E de repente foi un xiro dos acontecementos. O sea, E ao final foi por eso. nunca te plantearas, sabes, nunca tiñas na túa mente vou a probar sorte no mundo da música máis alá de ir ao casting, nunca non pensaras, o sea, era todo educación, sacar a oposición, estudiar Tal cual. e pista. Sí, de feito a xente cando lle digo a día de hoxe, cando me conocen por artista, que estudiei primaria, moitas veces dinme xa, bueno, a primaria pois vai moita xente, fai a carreira un pouco a verse tal, por ter unha segunda opción.
pero realmente a miña era a primeira. Eu tiña clarísimo que quería ser profe porque realmente era vocacional. A min gústame dar clase. O que pasa é que, claro, a música gústame moito máis e se podo tirar por aquí, aínda que sexa máis complicado, pois estou no intentando e máis que contenta. Pero que se tuvera que ser profesora e ir todos os días ao colexio tamén o estaría. Así que, Mira, ao final, seguramente xa cho preguntaron moito isto e demais, pero que foi o que che levou entón a participar no casting? Porque claro, ao final ti tiñas moi claro, como dis, o de ser profesora, era a túa vocación, era o teu soño, non? Por así dicirlo, e de repente vas sí. a un casting, por qué? Pois, a ver, realmente eu vínculo ca música teño desde sempre, aparte de porque sempre fui unha persoa que escoitaba música de maneira activa, non tanto polo que soa por aí, e sempre me gustou cantar. Entón, sempre, desde pequena, cando me preguntan a min desde cando levas cantando, é que non che sei dicir porque eu creo que abrín a boca e xa empecé aí. E na miña casa, pois eu sempre cantei. Entón, ao final, o que sí que fixen nos últimos anos, eu creo que este será o quinto ano, se non me equivoco, que xa empecé a dar concertos de covers en acústico por bares pola miña zona, sobre todo polo Barbanza. Entón, de aí ven un pouco facer, convertir un pouco en traballo a miña vocación por cantar, pero como un extra, non o vía como a opción principal. Eu na miña cabeza dicía, vale, pois seguramente dei a clase todo o ano e nas vacacións de verán dos profesores, pois igual dedicarme a dar concertos por aí, pasalo ben, ganar uns cartos, sí, estas cousas. Hmm. Entón, avisaron os colegas de que iba a ser o casting de OT. Eu ni sequera sabía porque tampouco era eu a máis fiel seguidora do programa. E dixen, bueno, vou probar suerte. De feito, os 3 días antes, creo que tivera concerto os 3 días. Entón, tiña a voz destrozada. E sin expectativa ningunha de dicir, bueno, pois vou, podo conocer xente por ali e Sí, tal, unha non sei que. experiencia. Sí, apunteime. E tamén foi en parte porque antes da primeira fase presencial que se fai no casting do T, fan como por redes sociais O do isto The de que Cover. eso é, o T-Cover. Entón eu dixen, mira, pois por probar vou subir un T-Cover. E deron o paso Prime. Entón xa dixen, bueno, teño que ir a probar sorte. E foi aí cando xa empecé a entrar un pouco no mundillo a decir, vale, igual sí que me vou presentar a ver que pasa, pero mirei todas as bases, todo o que tiña que facer, tal. Pero de todas formas, eso, iba tan sin expectativas que na primeira fase dixéronme como tiña que ser a segunda e tal, que era esa mesma tarde, eu non tiña nin pen, nin cancións elexidas, non tiña nada. E foi, mira, a hora de comer, en vez de comer vou improvisar e vou preparar todo isto. É tal cual. O sea, sen preparar nada, segunda fase. Sabes que pasa? Que como eu xa facía covers, realmente sí que tiña a miña lista de Sí, ti... cancións que estou acostumbrada a cantar. Entón dixo, bueno, pois collo unhas cuantas, tal, miro má lista de cancións obligatorias que poñen no casting para presentarme e tal. Había bastantes que eu sabía, de feito, algunhas estaban no meu repertorio de covers, e non tiven tampouco que facer unha preparación super tocha para presentarme, porque realmente eu xa ensaio durante o ano para despois Sí, facer claro. os concertos Non no é o mismo que verán. chegas a salir sen cantar nunca, claro. Exacto, Tiñes claro. algo de Foi, traballo. sí, foi improvisado, pero á vez tiña esa ventaxa de que xa estaba facendo covers por aí. Mira, Sí. mólame falar un pouco desta etapa, un pouco de Operación Triunfo, non? A que che serviu un pouco de propulsión para dedicarte a isto, porque eu son un fiel defensor dos talent shows, e son un fiel Sí, seguidor de OT. De feito, o OT 2023 non o iba a seguir, porque dixen, xa estou canso, non quero obsesionarme sí. outra vez co programa, e empezou o programa E ao final e aí colliches o estaba fío. vendo todos os puñeteros días. De feito, agora sigo a varios dos concursantes, Kiara, Ruslana, Pol 5 vin Sí, no Son do Camiño, que me parece, joder, que moitas veces pensamos, ou a xente pensa, dos programas de talent, non hai, a xente vai sen saber nada, non hai talento, non hai nada, e joder, está o teu caso, non? Que estás facendo cousiñas, ou dos que entraron, que, ostras, está, por exemplo, Kiara enchendo Sí, sí, recintos por sí. todos os lados, unha xira con non sei cantos concertos leva xa de Tal cual. centos e centos e centos de personas, joder, hai xente moi boa participando aí. Moi, moi boa. Eu, de verdad que sempre o digo, eu alucinaba no casting final. Eu era unha pasada. O sea, nunca se xuntara tanto talento ao redor de min na miña vida. Era unha locura, todo o mundo cantaba moi ben. Porque eu pensaba, calquera persoa que collan aquí, de todos os que estamos, no primeiro día do casting final, é que
todos cantaban increíblemente ben, daba igual que 18 colleran por aí que eu sabía que eran bos. Era brutal, brutal. E ás veces din, bueno, sí, os últimos seleccionados son os mellores. Non ten que ver, seguramente sexa o perfil que ese ano Hmm. mellor encaixa, entraron e cadrou así. Pero hai xente que quedou fora que é unha pasada. E de feito do casting final leveime xente que me levo a día de hoxe, e somos colegas, fixemos unha casa rural que foi increíble, eso era arte por todos lados, unha locura. Algúns volveronse a presentar este ano e están no casting final, bueno, que rematou agora xa. Eh, hai outros que quedaron outra vez polo camiño. Este ano decidí non presentarme outra vez porque para min pois, xa fora a experiencia e agora estou co meu proxecto e decidín que non me apetecía este ano. Pero outras persoas sí que se apuntaron e tal, e ano tras ano presentase moitísima xente e moitísima xente con moito talento. E ás veces creo que hai prexuizos, o que decías ti antes dos talents. Dos talents sale xente cun proxecto brutal, cunha voz espectacular e que moitas veces tampouco é só a voz, tes que Hai ter moitas. moitísimas máis cousas como artista. Sabémolo porque eu personalmente tamén escoito moitísima xente que non ten unha voz increíble, que cantan o autotune a tope e teñen un proxecto brutal, É que brutal. é que os talent shows ao final e é lóxico, non? Cando elixen os finalistas hai máis factores que só a voz, o Sí, que ven da súa actitude, o que ven de cousas, claro, eso é unha cousa que está aí, lóxicamente, pois inflúe máis alá solo, non só a voz, sino igual, por exemplo, de 50 personas, 40 cantan igual, pois van a meter a 5 que igual cantan peor, pero por tamén dar un perfil distinto de que non sexa todas tal as cual. galas cantar o mismo, Sí, pero joder, o que dicías, o que vemos do que saliu, o que se ve nos castings, eu este ano sí que estive vendo un pouco máis os castings, e hai cada cousa que digo eu, ostras, que che van ali e te tocan o piano nos últimos castings, nas fases dúas e tal, e como, ostras, é que non é simplemente solo unha voz, senón que hai xente que está moi preparada. sí, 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 moi preparada, é unha locura. E hai moitísima xente formada vocalmente, que teñen unha carreira enteira e moitísimos coñecementos e un control da súa voz que é unha locura. Pero non é suficiente con cantar ben porque, de feito, teñen que elixir a 18 e no casting final, xa che digo, todo o mundo ten moi boa voz. É unha locura. E o bo é o que falamos, a túa actitude de dicir, vale, recibo o no, outra xente, cada un, lógicamente un no recibe dunha maneira. Hai xente que se pode dicir, pois, xa non quero saber nada da música, ti dixeches, non, veña, pois, quero ir con todo, Sí, pero ao final a vida e a carreira é así, hai momentos bons, hai momentos que van a ser malos, hai momentos maravillosos e sempre pode haber, igual que cos concertos, ti que xa me dicías que sí, levas tempo tocando, facendo covers, seguro que ti veches algún concerto de ter unha persona, outros con tal máis, cual. e iso é un pouco o que toca. Sí, sí, ao final é un reto, e teste que adaptar tamén ao que tes diante, sin hundirte un pouco de vez en cando, que é complicado. E de feito, cando falo cos meus colegas da industria e así, sí que é certo que todos temos cada X tempo un momento de decir isto vale a pena ou planto aquí. E pásanos a todos. Pero claro, aí está a cousa de decir é o que máis me gusta no mundo, pois teño que loitar por isto. E tamén outra cousa que sempre teño en mente é hai xente que pasa por OT e despois ni sequera se dedica á música ou queda apartado dos focos e non quere saber nada desto, ou que simplemente non lle funciona o seu proxecto, e hai outras persoas que entran e que o petan moitísimo, e outros que quedaron no casting pola metade e agora son artistas coñecidísimos, é unha locura. Eu, por Hmm. exemplo, Marina Reche é unha artista que me encanta, ela non entrou súa irmá, pero é Sí, que Marina ten unha voz increíble que podía ter entrado ela como a súa irmá ou quen fora, e aí porque estivo tocando en Argentina fai exacto, pouco, estivo aí un sí, par de sí, sí, festivales, o sea que ao final tal cual. non indica nada. Sí, é como un pouco o un atallo, Hmm. por así dicilo, porque ao final cando empezas de cero é moi complicado que a xente che empece a escoitar da nada. As redes sociais agora axudan moito, Sí. pero é moi complicado acceder a que a xente che escoite por moito que o teu proxecto estea ben. E hai que ter moita paciencia. E se entras ao TE, de repente tes a un mogollón de persoas mirándoche 24 horas do día. Entón, se lles gustas, podenche escoitar despois. Pero tamén é certo que é un programa no que van a facer covers.
é moi distinto cantar cancións de outra xente que xa che gustan, que despois poñerte ti nun proceso de composición. Ter unha movida que é igual un pouco experimental, que non lle ten por que gustar a todo o mundo, aínda que che guste a ti. Entón, xa sabes que se tes unha movida, por moi boa que sea, se é algo extraña, xa sabes que non vas estar enchendo estadios. E a xente sales dali e vai pensar que vas facer as mesmas covers que facías no programa. E igual faz o teu proxecto e non encaixa. É complicado, é E complicado. despois eso sí que é un problema, non? Que moitas veces pensamos o éxito como que necesariamente ter que encher grandísimos recintos, facer Sí, withings, facer non sei que, e, por exemplo, que ti vayas a ter todos estes concertos, para mí xa me parece un éxito. Que outra xente pode estar tocando en salas pequechiñas, facer 20 concertos, sí, 30 concertos por España, xa me parece un éxito. Se nos poñemos a ver tal cual. xente de outras edicións do T, por exemplo, a mí se me ven á mente unha rapaza que para mí me parece que é maravillosa como chica sobresalto, que Sí, non está enchendo grandes recintos, pero está tendo a súa carreira, está sacando a súa música, tal cual. pois sigue vivindo de alguna maneira da música. Exitazo. Sí, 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 sí. Eu cando me preguntan cal é o éxito para min ou cal é o meu obxectivo, obviamente non vou pechar portas e a todos nos gustaría encher estadios nalgún momento, pero eu o que quero é poder vivir plenamente desto, que me parece xa bastante complicado, con que me dea para vivir, dedicarme só á música, non ter que estar pendiente de facer outros traballos a maiores para poder pagar o alquiler, eu xa estou contenta. Encantaríame encher salas aínda que foran super pequenas, claro que sí, espero facelo algún día, estou traballando para eso, pero ao final o que eu quero é poder dedicarme a isto sin ter preocupacións, porque, por desgracia, a maior parte dos artistas, que te dedicas? Fas música? E que máis? Claro, porque non nos dá, é É moi que é complicado. como agora que se fixo viral, que eu non entendín a viralidade con Lucas, non, es Sí, que está traballando de camarero. Pois como eh, seguramente o 95% de xente que coñecemos sí, aquí a nivel de Galicia, eu falaba con Mondra que veu por aquí, e Mondra estamos falando dun artista a nivel moi sí, alto, fixo dúas Capitol, e me contaba na entrevista e dicía que dúas Capitol lle serviron para pagar a todo o equipo, toda a xente, el non viu ajá, ningún euro. Entón, claro, é que diste, é moi duro, se unha sí, persona como Mondra que enche dúas Capitols, sí, paga o seu equipo, a xente que tal, recibe os cartos, pero el, no seu proxecto que é seu, non recibe cartos, pois, lóxicamente, hai que traballar de outra cousa, e pois foi tal como, cual, Lucas, agora está na orquesta, pois, joder, pois está cunha orquesta, pois mira, de puta madre, está tal cual, facendo algo relacionado ca música e está tal vivindo. cual. Sí, pero a xente tamén dá por feito que por ser coñecido xa vas ter cartos entrando na túa conta para pagar as túas movidas. E como Lucas é un personaxe conocido por pasar por OT, xa parece que se dá por feito que ten que vivir da música como tal. E non, ao final salen da academia e algúns teñen a sorte de ir sobradísimos a tirar para arriba, outros teñen que machacar o seu camiño moitísimo. Por moito que sexan coñecidos, siguen sendo artistas emerxentes. É complicado. Mira, ti, facías as túas covers, os teus concertiños, que, por certo, que tocabas neses primeiros anos, nesas primeiras veces? Que o que solías Pois facer? non era para nada un rollo urbano, tamén porque eu iba ca miña guitarra, ca miña voz e ao final, pois, bueno, facía versións de La Oreja de Van Gogh, o sea, era moito como pop do 2000. Típicas cancións Mm, que a xente sabe, porque para min é tamén moi gratificante ir tocar e que aínda que algunhas no principio sexan máis lentas e tal, acabar o concerto e ter a xente aplaudindo e cantando. Entón, a maneira de facer eso máis facilmente é coller cancións super coñecidas que a mm, xente se poida animar e cantar e que o pasen ben, porque aparte de pasalo ben e traballar, eu tamén quero que a xente o pase ben, deso se trata lógico. facer concertos. Entón eu se collía igual cancións extrañas ou versións de temas que non coñecía tanta xente, ás veces, aínda que eu estuvera ca miña guitarra no meu mundo pensando nas miñas cousas, no, tiña que centrarme e dicir, vou coller un repertorio que sexa accesible para todo o mundo e ter en conta tamén o público que eu teño cando vou facer covers. Ás veces tócame un público que é como, digamos, o meu target tamén da música que estou facendo agora, ven toda a chavalada, escoitano e gustalles, pero moitísimas veces eu fago concertos para xente que está na praia, en familia, para xente de 50 anos, e claro, se eu collo unha canción coñecida dos 2000, teñas 50 anos ou 20, vala Sí, cantar. sí, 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 sí. Entón eu centrábame neso, no repertorio. E agora, claro, ti decides dedicarte, empezar a facer a túa música. Claro, falamos de que a obligación ou a necesidade de ter un segundo traballo porque hai cartos. Claro, tema gravar, tema todo o que supón
publicar, ti eras consciente, ti sabías todo o proceso que había, todo o complicado que é, porque No. publicar unha canción, gravar unha canción, todo o proceso, os cartos que pode levar todo isto, non somos conscientes, pero é moitísimo. Falaba con Marilia Monzón, que foi unha das últimas entrevistadas, e dicía que ostras, non somos conscientes de todos os cartos, todo o proceso que leva, Sí. entre que pasa pola túa mente, gravas e tal. Ti tiñas unha mínima idea de todo, de como era o proceso? Ou foi como, No. ostras, onde me estou metendo? A ver, sí que cando xa decidín irme para Barcelona a empezar un curso de produción, xa estaba como informándome un pouco máis, pero é certo que eu viña do descoñecemento total. Eu escoitaba música, disfrutaba e pouco máis, pero non me paraba a pensar, non analizaba tampouco as cancións tanto, nin de broma como ahora, lóxicamente, de como estaban producidas, de como soaban, porque ás veces escoitas cancións que son super virais e non sonan moi ben. E Mm. agora vexo, pero antes non, antes era como, gústame o ritmo e xa está, Sí, non te sabes? parabas a pensar en ningún Exacto. detalliño. Tal cual. E claro, empecé a producir e aí xa é cando me dei de conta de todo o proceso que hai e despois de empezar a producir, a compoñer e tal, pensar en, claro, agora estou outra vez perdida nunha industria que non coñezo e para subir unha canción non é como subir un TikTok. No. E ás veces é normal que a xente que non se dedica a isto que pense que é darlle a publicar e xa está, pero é que é normal, igual que eu tampouco vou saber a especialidade que ten unha persoa que se dedica á física, por así decirlo. Entón, a xente escoita música por prazer, sin interesarse tanto por todo o que pasa na industria, é normal. Eu creo que eu era ese perfil de persoa, de escoito música, fagoa sempre en acústico, todo moi orgánico, pero non era consciente de todo o proceso que hai que pasar para subir unha canción. Joder, sorpréndeme e alégrame o feito de vou a Barcelona a estudiar produción, porque claro, esta é outra cousa que mira, por aquí pasaron, por exemplo, unha rapaza de aquí de Oleiros, Irene, tamén fai pouquiño, e tamén dixo que era puxos a estudiar produción, puxos a estudiar temas legales de como publicar, de registrar as cancións, os nomes, todas estas cousas. E no teu caso tamén me sorprende o feito de, claro, por normal e o máis lóxico, que isto non é unha crítica a nadie, eu gravo, compoño, vou a un estudio tal e non me preocupo de nada máis, non? E ti, sin embargo, non, quero estudiar produción, quero saber máis do proceso, o sea, Sí, ti ibas con todo, xa, de pa diante con todo. sí, porque a min gustame saber un pouco de todo. Aínda que non sexa nin a mellor produtora, nin a mellor DJ, pois polo menos saber como funcionan estas cousas. Eu empecé facendo un curso de producción en Sonopro, que é onde traballo agora tamén, en Barcelona. E ao acabar, ao rematar ese ano, dixen, vale, voume formar un pouco máis, e tuve unha oportunidade de facer un curso completo, o sea, un ano completo con 4 cursos. Tiña outra vez un segundo ano de producción, Music Business, que lóxicamente ven super ben para Mm. isto. Técnico de sonido, que non era algo que a mí me chamara a atención, pero dixen, mira, eu tampouco quero chegar a un escenario e non ter nin pajolera idea de que facer e depender sempre dos demais. Tamén porque eu os concertos que fago, eu vou sola. Espero, nalgún momento, ter o meu equipo que me acompañe a cada concerto que faga. Pero estes concertos de ir ao chiringuito que teño aquí cerca da casa, eu collo o meu equipo de sonido, conecto, tal, fago todo. Entón, está moi guai saber que facer en caso de que algo non funcione ou saber que levar, Mm. por eso o curso de técnico. E despois tamén estaba o curso de DJ, que dixen, bueno, por pasar Por que ben un non? pouco. Sí, sí, está guai. O sea, non me vexo dedicándome a pinchar, porque creo que xa teño moitas cousas que fago e xa non teño tempo máis, pero é interesante e guai. E pasei non moi ben aprendendo tamén. Claro, que todo eso ao final eu o vexo como moi positivo e me alegra cando moitos decides isto, non? Que estudiades ou pois interesades por X cousa, porque claro, ao final o que dis ti agora vas a un chiringuito, vas a un local máis pequeniño, montas ti, non dependes de nadie e Sí, podes facer que sone guai. Pero se despois vas a unha sala ou tocas en algún festival, ti xa vas a saber moitas cousas, xa non por sí, depender de nadie ou non, sino porque ti vas a conseguir entender o que che poden pedir dende a mesa de sonido ou entender o que che vai tal pedir cual. o festival e a hora de producir, a hora de gravar os teus temas, claro, xa non é que Home, ti vas con unha idea xa de, vale, sei que importa isto outro e seguramente a hora de compoñer xa na túa mente está todo ese proceso de producción, xa compós seguro tal cual. pensando en todo eso.
Sí, e de feito a min encántame gravarme a min mesma. Eu normalmente estou sola cando me gravo, que de feito incluso podría ser máis fácil con alguén, porque vale, danlle ao play, eu estou co micro. No, eu fago todo. Eu estou cunha man dándolle ao play, despois aquí co micro non sei que, pero porque así tamén estou máis tranquila, fago os intentos que eu necesite, probo mil maneiras de facer as cousas, edito eu toda a parte das vocales e tal, estou acostumbrada e gustame facer eso. E despois, en tema produción, venme xenial porque, vale, a min podenme pasar un beat, pero se hai algo que non me encaixa dentro do beat, é moi difícil transmitirlo se non tes coñecementos de producción. Ou unha proposta que queira facer, unha idea que teña eu na mente, na podo plasmar se non sei facela, porque ir expresando con sonidos raros vai ser moi complicado. É que tamén un tema que estamos saindo moi últimamente recurrente nas conversas, que é a importancia dos produtores, que claro, produtores hai moitos. Produtores Sí, vos, hai moitos produtores, hai produtores moi malos, hai produtores expertos en música rock, outros en música urbana e demais. Pero sí que é verdade que claro, ir a un produtor implica cartos. Non sí, todos os produtores os podes pagar ou van a aceptar ou vas a ter conexión. E o que dis ti, hai xéneros que son moi fáciles. Un rock puro, vas a un produtor e sí. máis ou menos se pode gravar. Xa está, batería, guitarra, baixo, non sei que, pa. No teu caso, un pouco máis urbano, un pouco máis experimental, un pouco máis sonidos así un pouco distintos, sí que é verdad que, claro, non todo o mundo vai entender o que ti Sí, é queres. complicado. De todas formas, aínda que haberá xente que o negue, todos collemos inspiración de outros sitios. Entón, ao final, cando vas a xunto a un produtor, o normal é ter referencias. E ti sacas unha lista de referencias e a partir de aí ti podes facer un produto completamente único e igual ao final non colleches nada. Pero para empezar e para comunicarte con un productor, o normal é levar referencias e decir, pois mira, desta canción gustame isto, da outra gustame outro, e a min gustaríame facelo, pero igual a outro BPM, estas cousas. Hmm. Vai surxindo despois, pois xa sale o tema. Home, o das referencias é o que dis ti, o sea, Guai. que eu, mira, non me lembro que grupo era que me dicía ou que artista, non me sei un artista ou un grupo, non me lembro ahora moi ben, que me dicía que cando ele iba a gravar un disco, pasaba como 4 ou 5 meses sen escoitar nada de música para intentar ser o máis original posible, para intentar liberar a súa mente Ujú. de cancións. E me dicía precisamente que ao final ti estás escoitando música, ti te obsesionas cun artista, escoitas moito, cando ti vas a gravar, inevitablemente vai haber un ritmo que se vai parecer a esta canción. Sí, Vai haber unha letra que se vai a parecer a outra, ou vai haber cousas que vas a pillar, ou incluso moita xente que o fai e cando se recoñecen me alegra de, sí. mira, había esta guitarra nesta canción ou tal, e quixen facela igual. Pois, Tal cual. pois perfecto, o sea, mola, está Xa, guai. é que non pasa nada, todos o facemos, inconscientemente ás veces. É o que dis ti, se tes un artista super favorito e non paras de escoitar, vanche salir melodías de cancións súas. Mm. E despois acabas e dis, ostras, isto parece ser tal. A min ás veces tamén me pasa, o sea, pasoume nunha das últimas cancións que escribín, que era un pouco como, vale, non teño moita referencia, de repente termino, pasan os días, escoito o álbum de Rusowski e digo, ostras, pois isto ven de aquí. Pero non fixen adrede, senón de que, como me gusta todo isto que estou escoitando e o teño na mente, despois fago algo similar e xa me sona ben porque é o que me gusta. Entón, non foi tipo, levei esta canción para coller como referencia, pero sale a referencia sola porque son as cousas que eu xa teño na mente de estar escoitando outros É artistas. que son os pasos que non facemos música, os que somos negados como a min, que a veces estás e empezas a ter melodías ou tarareas algo e de repente eu teme pasado de tararear e dicir, non sei que estou tarareando e de repente mellor darme conta de estar tarareando eso 1000 veces e dicir, ostras, é a canción de non sei quen, e dicir, hostia, e non son consciente de estar tarareando eso, pero a mente vai che para aí Tal e o cual. que hai. Sí, sí, e vai aí, porque é que o da música é unha movida. Para min é como algo tan único, tan difícil de explicar, Mm. que calquera cousa que esteamos facendo, que igual estamos tarareando algo, e ven de 800.000 estímulos que tuvemos ao longo do día ou dos últimos días escoitando música e ao final ni siquiera é único teu de todo. É super fuerte. Mira, non che vou a preguntar porque non me gusta preguntar moito polo proceso compositivo como tal, que ao final cada canción ten o seu proceso e demais, pero sí que che quero preguntar, ti eres das que ten o móvil cheo de notas de voz
con ideas que che van surgindo, por exemplo, agora que acabamos e de repente tes unha idea e te pos a gravar, o sea, tes eso cheo. Sí, de feito, a última vez, bueno, a última non, porque a última foi hoxe, tes toda a razón. O sea, hoxe a mediodía, acabei, o sea, antes de comer, acabei de traballar unhas cousas que tiña aí, estaba no xardín, e de repente digo, uf, vou gravar isto. E teño un grupo comigo misma, eso está Para cheo de mandarte os notas, audios. pero o peor é que teño que facer outro grupo solo para referencias ás notas para os temas, porque aí encontras a lista de compra, un audio dunha melodía para un estribillo, despois unha cousa que teño que facer mañán, eso é un cristo, pero aí está, aí está. Pásame moito, ibache contar, a semana pasada ainda estaba en Barcelona, e o último día que collín o metro, iba no metro, e claro, como non me conoce ninguén, non teño vergonza ningunha, e iba eu no metro grabando, medio disimuladamente, porque de camiño estaba escoitando un beat que me pasou un produtor, e dixen, xa me está salindo algo. E claro, ese algo, se non gravo, vaise me olvidar. E iba eu no metro grabando as melodías do estribillo. Bueno, Tal o cual. bo do metro en Barcelona ou en Madrid, en estas cidades grandes, é que como hai moita xente cantando, hai moita xente moi rara, que ti te graves tampouco vai a ser o peor No, que se vai a no, ver. para nada. De feito, ninguén me mira. Eu vou co móvil, vou cantando e ninguén se entera. Sí, sí, tal cual. Cal é a situación máis rara, ou igual non te lembras, pero na que tiveches que gravarte? Máis alá do metro, algún momento de festa ou algún momento mellor nun concerto ou algunha cousa que digas ti, teño que gravar isto que non me podo ir. Hai algunha escena así un pouco máis rara que a do metro? No, eu creo que de gravarme solo no metro, porque de feito non era a primeira vez, tamén pasado no transporte público, pero sí igual de estar nun concerto, estar, aínda que sexa descubrindo unha canción que nunca escoitei, e de repente presto atención á letra, e digo, pois esta frase tal represéntame non sei que, busco outra maneira de decila e apunto a idea. E digo, vale, esta é unha idea que podo meter igual nunha canción dunha temática de non sei que me pode pasar. E sí, ou de estar escoitando música en calquera lado cos cascos e de repente decir, vou apuntar esta canción porque ten cousas super interesantes. En calquera momento, o sea, o meu mozo sempre me di, eres como el mal, non descansas. Bueno, O sea, pero eso mola, non? Eu admiro, eu de verdade que como dicía, vou facer 200 conversas con outra que vai vir despois ca túa, moitos proxectos, e eu admiro os que tedes esa capacidade de que a vosa mente, moitas ideas, despois as tirades á basura ou as deixades aparcadas porque non se concretan, non? Pero que tedes esa capacidade de ter tantas ideas, tantas frases, tantas melodías, tantas cousas, digo, joder, oxalá te deu esa cabeza para pensar tanto e que non pare de traballar. eu creo que tamén iso se traballa. Eu creo que a parte creativa, vale, igual hai persoas que teñen máis facilidade que outras, pero eu, por exemplo, non estaba acostumbrada a escribir, a min non me salía fai anos prestar atención a certas cousas ou apuntar frases que se me ocorren ou cousas destas. E agora non paro, pero claro, é porque se o fago, sei que aforro o traballo despois de cara a sentarme un día, xa non tanto por inspiración, senón por disciplina, de que ás veces me teño que sentar a ver que sae, e digo, vale, pois abro notas, teño inspiración aí, saco cousas, teño ideas, entón vai xurdindo xa un pouco da necesidade que hai veces que me sento por dicir, veña, teño que ir sacando música, vou facer algo a ver se sae algo. Pois axúdome a min mesma. Cando gravo sei que sei que é un favor para o futuro, literal. Mira, estaba eu mirando aquí a primeira canción que tes publicada, Aguántame la mirada. Sí. Como te ves ti, como te analizarías ti agora? Porque claro, ahora tes xa moito máis cancións publicadas, tes xa máis coñecemento, xa hai unha evolución. Se ti agora te analizas esa canción, como a valorarías? Esa canción, cando a escoito non me pasa o típico que pasa ás veces de buf, que horror. Esas son capaz de escoitala. Creo que lle teño especial cariño, porque creo que nos pasa a casi todos os que facemos música que as demos queimámolas tanto que Hmm. cando despois salen as cancións non hai quen as escoite. Solo cando che toca cantar nos concertos, despois é incómodo. Pero esa gústame. Que pasa? Que é bastante distinto ao que estou facendo agora, aínda que sexa solo un ano máis tarde, porque tamén eu creo que compoño moito en función do meu punto vital. Entón, se estou triste, vou facer unha canción tristísima. Se estou super contenta, vaise notar, é que non só na letra, é toda a vibra. Entón, eu agora tamén, cando saquei Quero teu máis, levaba escrita xa un tempo, pero cando escribín, en Barcelona xa había sol.
Desto de dicir, vale, ahora xa me pido o corpo ir facendo algo con máis ritmo, máis animado, igual que anterior, con Ben tamén me pasou. De feito, Ben escribina pouco despois do Nadal, pero sí que estaba nun momento xusto marchara de viaxe ás Baleares, foi así un pouco de, veña, verán, gardeina, dixen, creo que a vou sacar xa de cara a maio, que igual xa vai apetecer un pouco máis escoitar isto. Entón creo que aínda que me sinto identificada igualmente cos primeiros temas que saquei, é certo que tanto as letras como as vibras que dan agora mesmo non me parece o que máis me representa. O sea, non é no mundo que estou agora, por así decirlo. Pero me acabas de dicir unha cousa moi acertada, que é o feito de estou triste, quero sacar cancións tristes, estou contenta, quero sacar cancións contentas e isto para os fieles que vexan todas as conversas a maioría, chupito, porque non vou nombrar a Estopa, pero vou nombrar a Andrés Suárez, que eu lle vía nunha entrevista que dicía fai pouco, hombre, lógicamente cada un escribe, ten a súa forma, decide compoñer como quere compoñer, pero que cando escribes algo triste e estás triste de verdade ou algo contento e estás contento, que se nota nas cancións, se nota moito máis honesto e mola, non? Ao final, ser capaz Sí, oi, estou feliz, pois, vou no plasmar nunha canción, estou triste, pois quero plasmalo para liberarme o que sexa, pero facelo de forma máis honesta, non? Que sexa o que realmente sí, te sale por dentro, porque claro, forzarte, supoño que é máis complicado, non? sí. Sí, ten que ser moi raro. Eu, de feito, nunca escribía cando estaba ben. Eu era moi de escribo para canalizar todos os pensamentos negativos que teño. E chegou un punto que dixen, vale, a ver, non vou ter solo canciones tristes ao longo da miña vida, farei algo máis. E foi aí cando empecéi a aprender, literalmente, a escribir cousas un pouco máis animadas. E agora é iso, dependendo do momento no que eu estea, vou non facer así tal cual. Non, pareceríame moi raro agora, por exemplo, escribir unha historia de algo que non ten nada que ver co que me está pasando. Sí que me gustaría, de feito, hasta nunha entrevista que lle fixeron a Quevedo que el decía, vale, metinme no papel de outras persoas para escribir música e pasei no que flipas porque era como, vale, sempre estou falando de min, vou facer agora algo un pouco como random, unha historieta que alguén se pode sentir identificado, pero non é a miña vida. Hmm. Molaríame probar a facelo, pero creo que me costaría. Porque é iso, eu séntome e según o que me pasa pola cabeza, hai veces que digo, que está pasando agora na miña vida? O sea, que podo contar agora? É a maneira de que a letra me sala fluida, porque senón, entre que penso a historia que vou contar e empezo a escribir, digo, vale, pero isto non sei, non ven a conto, sabes? Non me sinto identificada. Igual que cando escribo algo triste, igual non é o verso máis tocho que escoitei nunca, pero como estou sentindo, emocioname moitísimo máis. Eu creo que para min eso é o máis guai. O sea, a min cando me preguntan que é o máis guai de facer música, pois obviamente non che vou decir todo o proceso que hai que pasar para subir unha canción a Spotify. Obviamente o que che vou decir é ter tempo e poder dedicarlo a sentarme, compoñer, ter ideas, xuntalas todas, tanto con xente como eu sola. Eso é o máis guai. É que esa é a clave, o tempo. Xa, Porque, claro, é unha cousa que agora, non? Que as redes sociales axudan a que te coñezan, axudan a chegar a máis xente, é certo, TikTok, Instagram, demais. De sí, feito, a OT Cover foi a que che permitiu pois ter ese sí, pase Prime, non? Subir ese vídeo, pois axuda e é certo. Pero claro, ao final todas estas cousas, aparte de ter a necesidade de ter outros traballos como xa falábamos, claro, sí, quítante tempo e a clave, eu creo que máis alá de todo, sempre é, canto máis tempo teñas para poderte sentar a claro, compoñer, a tocar, a facer, sí, moito mellores cancións vas a facer. Eso claro. está claro. Tal cual, por iso tamén, cando digo eu o éxito é poder dedicarte á música, precisamente porque así é a maneira de, obviamente, poder estar tranquilo facendo o que che gusta, pero poder facelo ben, é dicir, teño tempo por diante para preparar un proxecto máis grande, para preparar un EP, para facer un álbum que realmente che vale a pena. Non se pode facer un álbum en 2 días, No. e menos se traballas, é moi complicado. Entón, se tes que estar 8 horas, chegar á casa, entre que tes vida porque eres persoa e despois ainda por riba encerrarte a compoñer e a facer todo isto, eu de momento teño a sorte de que
non me canso. Entón, aínda que estea hipermortísima e leve toda a semana currando, como vexo como unha vía de escape, aínda Hmm. así póñome e escribo. Pero aínda así é agotador ás veces, acabas tarde e dis: "Dios, non parei en todo o día, tío", e ao final isto é traballo, por moito que sexa a miña paixón, por así decilo, Aí é está. traballo. Aí está, que eso tamén o dicía Marilia Monzón, dicía Marilia que claro, moitas veces pensamos, e aquí en España, por exemplo, hai un problema, que non se vos valora aos artistas como de verdad sodes, que sois traballadores, que sois realidade, Sí, porque confundimos, claro, o 90% dos músicos e dos artistas, sobre todo os que tedes un proxecto personal, e o facedes ou empezades como estamos falando porque vos gusta, porque é unha paixón, sí, porque é algo que vos enche por dentro. E moitas veces decimos, guau, é que están facendo o que lles gusta. Lóxicamente, sí, é mola, non? sí, Pero é un traballo e son moitas horas, moito sí. tempo, moitas cousas, porque sí, despois subides un escenario, unha horiña e media, o tempo que sexa, e parece como, guau, que guai o pasan. Xa, pero é todo o que hai detrás, todo o tempo de ensayo, porque ti para estes Igual. concertos que vas a facer, Sí, sí, tes que claro, ensayar. eso é moitísimo tempo, tal cual, é moito tempo. Non só o tempo de ensayar, senón de contactar ca xente, cadrar todo, estar atenta ás redes sociais, anuncialo, despois todo o contido que se grava nos concertos, pois ilo subindo. É como cando me din os influencers non traballan. Bueno, ponte ti a subir 8 vídeos ao día. Outra cousa é que non che guste o contido que fai esta xente, pero eu sí creo que lles fai falta moito tempo. Teñen unha calidade de vida brutal, Cor- correcto, pero tempo teñenlle que dedicar a facer eso. E que non lle dedica, pois non sigas, porque igual non vale a pena. Claro, Pero é verdad, hai creadores de contido que son brutales e invirten moitísimo tempo en facer o que fan, e para mí é super válido, super. E os artistas o que nos pasa é que, claro, ti ves a alguén que lle gusta cantar cantando, en donde dache a impresión de que xa está cantando por ocio. E de feito, eu mesma chegoume a pasar de dicir, pois vou ali e canto, dame igual se me pagan ou non, igual me invitan a agua que pedín, sabes? E non pasa nada, sobre todo ao principio. Que pasa? Que se agora estou tomándome isto tan en serio e teño que pagar o alquiler de Barcelona, pois, amigo, solo vou ir se hai remuneración, é normal. outra clave, mira, primeiro o dos influencers, que é verdade que creo que a todos nos pasa que hai influencers que ti ves e ti, joder, pues non me gusta o teu Sí, contido e demais ou tal, vale, iso é perfecto, igual que na música escuta xente que tipo, non me gusta o sí, que faz, pero hai unha realidade, eu, por exemplo, a miña vida non me dá para poder editar as conversas como me gustaría, facer clips, facer cousas, non me dá a vida e moitas veces me rompo moito a cabeza e digo, pois non o fago porque non o vou facer ben e prefiro non facer nada. mm, Pero gravar un vídeo, o sea, eu cando subo algún vídeo como por exemplo con quero tema eu máis sí. recomendar a canción 30 segundos moitas veces estou calmente horrible e 30 segundos tardo 15 minutos en gravar dúas frases Sí, sí, tal porque, cual. ostras, É é que eu de feito, complicado. cando vin o teu vídeo, eu emocionome moitísimo, lóxicamente porque, claro, estás falando dun tema meu ao que eu lle dediquei tempo, que a alguén lle guste, pois xa me emociona, pero eu sei, porque tamén subo vídeos, que facer un vídeo sobre algo leva tempo, porque é o tempo hasta de pensar que vas gravar ese día, Hmm. poste a gravar, colocas todo, pensas que vas a decir, trábaste 80 veces, edítalo, súbelo, estás pendientes de que pos no copy. E despois ainda o subes e por riba, que estamos todos viciados ao móvil, e vas mirar as estadísticas, contestar os comentarios. É moitísimo tempo, Sí, sí, tal sí, cual. sí. Entón, sabes, que hai máis gratificante que ver que hai unha persoa dedicándolle tempo ao proxecto que fas ti? Mm, tío, como non me vou emocionar, sabes? É brutal. Yeah. E dicías agora tamén outra cousa que é o de cobrar nos concertos, non? O de ir, que creo que a todos vos pasou e a mí, por exemplo, tamén me pasa en colaboracións que podo facer con algún medio e demais que ao Sí, principio diste, va, vou a este local, que vou tocar, bueno, pago as copas ou duche de cenar e diste, guau, que guai que estou tocando, pero claro, é unha realidade. Hai tempo, te dedicas tempo, sí, tes un alquiler que pagar, tes cousas que tal pagar, cual. tes cousas que queres facer e aparte que ti que isto é unha realidade, o sea, eu, por exemplo, durante fai moitos anos axudei nun local a programar monólogos e a persona que levaba o local moitas veces eu lle dicía, me dicía, va, eu contrataba con xente que salía en Paramount e tal, movía bastante. E claro, viña xente de Barcelona, viña xente de Madrid, viña xente tal, e claro, che Que dicían, guai. eu quero que me pagues pois 300 ou cento e pico máis o alojamiento, non sei que tal. Bueno, esta cousa, non? E a do local me decía,
joder, pero es que para una hora, no sé qué, eu dicía, pero tía, que ven de Barcelona, Sí, ten que dormir, o sea, ten que viaxar para aquí, ten que dormir. Como lle vas pagar a unha persona que ven de Barcelona 100 euros? Se xa 100 euros xa os gasta en vir. sí, sí, salelle a perder. É que non, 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 non. Despois, lóxicamente, Que va. o ti ahora irás a un local ou irás a un sitio ou te contratarán, chamarán do festival e te dirás, pois cobro tanto. O festival ou o sitio dirá, pois non considero que valgas isto, non che vou pagar. Tal cual, Xa está, pois tan de acertado que ti pidas como que eles che digan non che tal pago. cual. Pero ir gratis, Sí, joder, a veces sí, é fastidiado. todos caedes, o sea, todos caedes e caemos en moitas cousas porque Sí, te pode ilusión, pero claro, sí, daste conta de, oye, no, o sea, lóxicamente tú non vas a pedir un caché como pide Rosalía, lóxicamente, quer decir, está claro, non vas a claro, pedir claro. 50.000 euros agora por ir a tocar un festival porque sabes que eso non é así, ainda que podrían pagarcho seguramente, podría estar justificado. Pero tampouco dicir, no, vou ir a tal festival, no, dame de comer, no. Dame por que me cubra a Claro. viaxe e poder gañar algo incluso para poder gravar a miña música. Tal cual. De feito, eu estou, entre comillas, mal acostumbrada, porque nos veráns pasados eu empecé a cantar nos bares un pouco porque a xente sabía que eu cantaba, porque eu pois ás veces tamén Hmm. subía covers e tal, pero para nada de levar as redes a nivel profesional ni moitísimo menos. Pero a xente sabía, porque ao final eu son de Rianxo, en Rianxo conocemos todos estas cousas, non? Sí. E dinche, vale, queres vir cantar tal, non sei que. Entón, a xente poñíase en contacto comigo, eu non tiña que buscar a donde ir facer concertos. E como eu non o tiña como algo profesional, pois estaba encantada con ir un par de veces. Que pasa? Que chega xa este verán e digo, vale, vou cadrar as datas, quero ter o cartel antes de que empece o tour por aquí, quero ter todo ben cadrado con todos os locais, que non se me baixen de repente 8 fechas porque choveu e non hai nada que facerlle, que eso pásame igual, Sí. pero bueno, adáptome. E claro, pois dixen, veña, este verán vou facer eu tamén traballo pola miña parte de buscar outros locais que me Hmm. parecen interesantes, que fagan música en directo e tal. Claro, varios me responderon que sí que fan música en directo, pero que eles o que dan a cambio é a visibilidade que teñen na súa conta ou no seu local. E diste, bueno, xa, tes unha conta que ten menos seguidores que a miña, que eu non teño moitos, chego alí e a visibilidade igual é para persoas de 40 anos que non van escoitar despois a miña música en Spotify. Igual sí, Sí, eu pero vou encantada, pero hasta un punto, porque claro, tamén se me toca ao lado da casa, eu hmm, digo, non perdo nada, vou, fago, paso ben, veñen os colegas, está ben, eu fago por vocación tamén. O que non vou facer é moverme 100 kilómetros para non sei onde co meu coche, o meu equipo de sonido que costou uns cartos que hai que ir é que esa é recuperando cos outra. concertos. É que ao final son moitas cousas e a xente veo como, bueno, esta chavala ven aquí, canta 2 horiñas, que cantar 2 horas tampouco é unha tontería, No, no, no. que acabas reventado. Sexan covers ou sexan cancións propias, son 2 horas. Sí, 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 sí. Eu é o que fago, eu estou casi 2 horas sin parar. E acabas e sabes que despois tens que estar caladiña, senón ao día seguinte xa non podes facer o seguinte. E despois o que decías ti agora, ti ahora vas a tocar e eu aquí o veixo con unha amiga, por exemplo, ou con dous amigos, con Claudia e con Santi, que tocan aquí na Coruña, e van por varios sitios que teñen un dúo e demais, Que guai. que fan covers, e é a realidade que eles van a tocar a tal local de Coruña ou van, por exemplo, a Betanzos, que fun eu fai pouco a veros a Betanzos, e vamos 4 ou 5 colegas. Esos 4 ou 5 colegas que vamos ao local, te tomas 4 cervezas, ou 4 Coca-Colas, ou 4 Sí, tal. Quer dicir, a ti vale, non temos visibilidade, pero que ti vas a mover xente tamén. O sea, ti sí, seguramente vai a ver a túa parella, os colegas ou quen sexa, sempre. vai a ir a algún que outro concerto. Van a Sí, gastar cartos ali porque van a gastar. Entón é como, vale, ti me das visibilidade, pero tamén che vou a levar xente que me vai a ver, me vai a acompañar e che vai a gastar. Entón é como, claro, vale, claro, visibilidade claro. ok, Que pero de feito, eles se contratan música en directo, supónse que é porque lles compensa. Se non na contratarían, refiérome. Pois esa compensación espero que unha parte sexa para remunerar aos artistas. Claro, é que parece o mínimo. E sí que é certo que eu tamén teño que decir que teño un grupo de amigos espectacular, é unha familia que me apoia, e normalmente cando toca por aquí, sobre todo se toca van cerca ali. ou concerto, van ali. E hai sempre unha mesiña ou dúas que ao final veñen porque veñen da miña parte. Isto tamén é moi guai. Claro, e iso hai que terlo en conta, porque ao final e aparte o que distí, porque aparte, joder, moitas veces vemos o da visibilidade como, está guai,
Pero é como o de OT. Ganchas moita xente que Sí, te sigue, pero claro, despois ao final, cando ti empezas o teu proxecto, pois vanche seguir ou non. Si, a ti van te ver sí, no cartel, tal local, e vai xente vai dicir, que guai, vas chegar ali, e igual lles mola o que ti, as covers que podes facer ou a cousa que podes facer ali. Pero despois escutan a túa música, o resto da túa música, igual din, pois non me mola. Esa claro, visibilidade, gañaches 100 seguidores ao mellor, e perdes 200 porque empezas a facer unha cousa que non lles gusta. Claro, tal cual. non É sirve de que, nada. claro, é moi relativo, sí. Certo é que a min non me importa, no punto no que eu estou, claro, eu estou empezando, tampouco podo cerrar todas as portas, aínda Mm. que ás veces sexa injusto, eu quero reivindicar que os artistas hai que pagar. A min se agora me preguntan se quero cantar nun escenario pequeno dun festival, pois se non teñen presuposto para darme uns cartiños ou non mo queren dar é así a situación, eu seguramente vai a decir que sí, porque ao final, sí, se é Claro, un sitio pero no que eu eso xa é considero distinto. Eso xa, eu claro, creo que xa agora, non é o mismo que vayas a un festival que che pode dar outra visibilidade de outra maneira, que aí sí sí, que estamos falando de moita máis xente, te pode dar outros claro, contactos, te pode dar unha experiencia de estar sí, porque quer dicir, non é que vayas con todos os respetos aos locales, ti vas a un bar e levas o teu equipo, pero vas a un festival X e xa tes xente que te vai a sí, colocar a guitarra, o sea, que ti aí non vas a tal ter que facer cual, nada, porque te van a tal tratar como cual, unha raíña que seguramente te van a mesmo. colocar todo perfecto. Claro, aí xa podes valorar de outra maneira. Vale, Sí, quero que me pagues 1000, pero me vas pagar 200. Vale, veña, me e sirve. aceptas, Me claro, sirve porque xa é distinto, xa é outra experiencia. Vas a estar no sí, backstage e vas a ver, tal por exemplo, a Resvía ali polo backstage, eu que sei, sabes? sí, Que sí, decir, e calquera como, cousa, ao pues final guapo. xa compensa. Sí, que ademais, mirando para o futuro dis, vale, pois isto é unha inversión, hai que invertir da maneira que sexa, se é pois indo a cantar sin gañar nada e aínda que sea perdendo un pouco, pois eu vou ir. Outra cousa é o que decimos de ir a cantar a unha cafetería ao medio do meu pueblo onde xa me conocen todos, pois igual non é a mellor inversión ter que aceptar que nesa cafetería de repente igual non queren pagar os artistas. Non Mira, digo que sexa o meu caso concreto, non, pero non, digo que pero, pode é, ser pero é caso unha realidade. Eso é unha realidade sí, que todos os que andamos un pouquiño metidos no mundo da música e coñeces algo sabes que eso é así. O sea, sí, porque eu aquí sei locales que hai a xente que lle pagan cento e pico, outra xente que di, non che vou pagar, e di, pero cantas, eu aquí hai locales da calle San Juan en Coruña, que é a calle máis mítica onde hai xente tocando o fin de semana, e esos locales, nas 2 horas que, por exemplo, hai un par de artistas que levan, o sea, hai un par un, por exemplo, que se chama José Brea, que fai covers moi chulo, o tipo local no que toca el, local que está cheo. E no tempos no que está el, se venden cubatas e cervezas a cascoporro. Ti ese tío todo, non sei o que lle pagan. Sei que lle pagan e tal, que se dedica, sí, gracias ao que foi o fin de semana, casi lle dá para vivir. Pero digo, que ben. hostia, ese local igual en 2 horas, máis de 2000 pavos vai a gañar. Está amortizado o sueldo dos empleados e pode pagarlle 150 euros, 200 euros a esa persona e vai seguir Sí. gañando cartos. Sí. O sea, eso é a Eu realidade. entendo que ás veces é un risco para os locais, pero é que é un risco que tes que asumir, senón pois non podes dar o paso de levar a alguén, ao final estás contratando un servizo. Pero, Ti non podes ir ao Mercadona e decir, bueno, non vou comprar tanto porque igual me sobra. Telo que pagar. pero é o risco que Eso. ti porque fas ti un pouco o teu proceso, fas ti todo, ou fas moitas cousas, entón, bueno, non é igual tan arriscado que como de outra maneira, pero ainda así é arriscado, ti publicar unha canción é tempo, é cartos, é cousas Sí, que gastas, e despois a canción igual a publicas e ten 50 escoitas. Bueno, tal ti cual. sabes que vas a gastar cartos de tempo e o publicas. Funciona? Bueno, pois igual non, pero te arriscas. E que leva a alguén a tocar no seu local tamén está arriscándose a eso. É así. Mira, Tal cual. quero teu máis, que nomeamos un poquinho a canción e o teu último sinxelo, dicía que estou obsesionado, Sí. que me gusta moito, que me parece moi veraniega, moi fresca. Como estás sentindo o recibimento? Te esperabas que fose desta maneira como está sendo, que creo que está sendo moi guai? Teño que decir que de outros temas igual os soltaba e dicía, bueno, a ver que pasa, pero neste eu confiaba, porque eu decía, teño tantas ganas que ten que sair ben. E estou contentísima. Non podo estar máis contenta. É que é moi guai tamén que sirve de aprendizaxe tanto para min como para moita xente, darse de conta de que estou sacando un tema en galego que aparentemente podía ter menos escoitas que un tema en castelán. Hmm. É mentira.
é mentira. Igual para encher un estadio en Madrid pode ser máis complicado e eu acho que currar máis, pero é que a min, eu teño que decir que hasta ahora o apoio que me está dando a xente aquí polo tema que acabo de sacar, para min é brutal. Hmm. Eu estou contentísima, a xente está apoiando moitísimo isto. E non, o sea, eu xa tiña pensado desde fai tempo sacar música en galego. Acabo de sacar este tema, non é o último, pero estou moi contenta de que haxa moitísima outra xente que está inspirando a moitísima peña a facer música en galego e a min mesma tamén. Eu empecé a seguir artistas emerxentes galegos bastantes desde fai un aniño ou así, que están agora facendo uns proxectos que flipas. Eu creo que cada vez hai máis nivel. Tamén che digo, estou eu tamén agora manexando o meu algoritmo e de repente só me sale música en galego porque é o que fago eu agora tamén, pero a min dame a impresión de que cada vez hai máis. E non me, o sea, música en galego obviamente sempre houbo, pero refírome sobre todo á movida de música urbana, por así dicilo. Porque sí, hai varios estilos nos que funciona a música en galego e que xa leva habendo moitísimo tempo. Eu non estou descubrindo absolutamente nada subindo a miña canción. Pero hai moita peña que está agora facendo unha movida de urbano que mola que flipas, que eu tamén, vivindo en Barcelona, vexo que está en auxe en Cataluña co catalán. Hmm. Solo que ali creo que co catalán xa levan máis anos, Sí, pero sí, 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 desde sí. fai uns anos para aquí, a música en catalán alá é unha locura. Hmm. É brutal. Eu, agora, vendo o panorama, teño moitísimas esperanzas de que en Galicia tamén se mova isto agora. É que De que de repente empecen a salir artistas de debaixo das pedras que queren sacar o seu proxecto urbano en galego. é, Eu vexo vir. é que aquí en Galicia a mí xa así a unha primeira búsqueda de nomes, Nove Louro, Kid Mount, X+65, C Mirazo, xa o que se me ven así de primeiras que diste, Sí, ostras, o que diste, o sea, calidade absoluta, total. grupos xente que está facendo cousas que moi forte Sí, sí. e xente como X+65, que non sei se estés controlado, que sacou o disco, chamase, se non me equivoco, Pontes, un disco de 8 cancións, creo, e ti escoitas ese disco e diste, chaval, pero ti este é o teu primeiro disco ou xa estamos falando Claro, dun segundo terceiro disco, que non é que digas que é perfectísimo, pero é como, buah, pero que ten nivel. é que xa me está sacando algo É moi que é eso. guapo. É que é eso. Eu vexo que hai nivel, tío. O sea, que hai moitísimo de onde rascar aquí. E que vai ir cada vez a máis. O sea, peña que está no meu entorno que nunca escoitara música en galego e agora está escoitando. Eso é que algo está pasando. E dicías ti o de sacar música en galego que pode parecer, no, a priori que igual vai ter menos números e tal, hai un exemplo moi claro que el mismo subiu un vídeo, o DJ e produtor Quique Varela, que sacou Sí, cancións en galego, digo, en castelán e en inglés, sí, tivo éxito e tal, empezou a sacar en galego e é cando empezou a ter moita máis repercusión, chamarono de tal festivales fora de Galicia a pinchar cual. e se me ven tamén agora a mente dous proxectos tamén, Miriam Rodríguez ou Yolisa, que sacaron un par de cancións en galego fai pouco tamén, Miriam no seu último disco, e ves vídeos cantando en Madrid ou en Barcelona e todo o mundo Tal cual. cantando a canción en galego e é como, wow, e ti Sí, nomeabas sí, sí. a música catalana. A música catalana xa de un tempo para aquí, catalán ou valenciana, tipo La Raíz e grupos Sí, deste estilo, joder, eu vin a La Raíz. Foi o meu primeiro concerto post pandemia, que foi primeiro concerto sen mascarilla, na Pelícano, aquí na Coruña, e foi ver a Pelícano cheo con La Raíz, non, perdón, con Zoo. E foi como, hostia, estou na Pelícano, cheo a Pelícano, con Zoo, e era como, wow, que está pasando aquí? O sea, se sí, sí, pode, o sí. sea, se pode, vai, Claro te que sí. escoitarla. É que eu, de feito, eu escoito a música. Pero é que os meus colegas de aquí tamén. E se estás escoitando música en catalán, eres galego, por que non vas poder ser andaluz e escoitar a miña música en galego, Hmm, o sea, en catalán, pois en galego, tal? Sabes? Sí que pasa. hmm. Sí que pasa. Eu creo que cada vez nos estamos abrindo máis a isto. Haberá moita xente que me diga que non, pero bueno, eu tamén estou vendo os resultados. E, De feito, o que dicías antes do caso de Quique, a Quique que o coñezo personalmente está facendo un proxecto brutal, o sea, é unha locura todo o que está facendo agora e sobre todo desde que empezou a facer remixes de temas en galego que son brutales. E tiven a sorte de velo pinchar aínda o fin de pasado no Rompetiño
ves a todos os artistas facéndolle os remixes e de repente que che solta un Decemarí que tamén está de locos, sabes, a xente, todo o mundo se está gozando todo o que está poñendo sobre a mesa, sabes? É moi fuerte. Mira, Sí, sí. vou aproveitar para facerlle promo a Quique, que eu tamén teño compartido previas do Depor con ele, pasou por aquí xa 2 veces pola canle, que é un genio, que acaba de sacar, cando isto este publicado xa está fora, un remix dun tema con Alana, que tamén é un trío que me alucina o que fan, así que a xente vai tamén a escoitar aí a Quique, pero o guapo é o que eu sempre digo, darse conta de que sacar algo en galego pode che abrir moitas portas e sobre todo facelo porque queres. Mira, vou sacar en galego Claro, e xa está. Quero facelo en galego. Punto, pa diante. Despois xa que tal escoita a cual, xente o que teña que ser, pero me apetece, teño o que falamos antes. Na tua mente a canción en galego. Pois pa diante. tal cual. Por que vas a traducir? No, Tal xa está. cual. Eu creo que tamén é o que me está pasando, que, por exemplo, hoxe todo o que gravei nestas notas de voz que gravei así inesperadamente tamén era en galego, pero por qué? Porque tamén estou pasando o verán en Galicia e ao final a cabeza vaime desa maneira. Eu sí que é certo que son unha persoa que fala moito os dous idiomas, teño facilidade para escribir en un e en outro tamén. Se solo falara en castelán ou solo falara en galego, seguramente solo fora escribir e compoñer na miña lingua máis usada, que é o Mm. normal, pero porque eu non me poñería a escribir en inglés, pero porque non penso en inglés. Aí está. Hai moita xente que fala en castelán de toda a vida, escribe en inglés, escriben moi ben e sintense identificados, pero non é o meu caso, Mm. porque eu necesito contar as cousas como as contaría a un colega, sabes? Entón, ao final, eu se escribo nunha lingua ou na outra é porque tamén depende da temática do momento no que eu estea, tenme que representar si ou si o que eu vai a facer. E ao final, se eu estou contando en Quero Teu Máis unha historia de amor, eu esta historia de amor na miña realidade está en galego, que vou facer? Sabes? É, É que é é o que non mismo me sale. que cantar cosas tristes, contenta ou non. Ti vais a notar. O sea, Tal cual. no estudio igual non se nota tanto. No estudio, pois como tes para poder facer 50 tomas, o vas a gravar e vai quedar Sí, niquelada perfecta. Pero despois a cantas en directo, vais a notar se estás cantando porque ti pensaches eso en galego, en castelán, en inglés, en francés ou no idioma que sexa, ou o fixeches por unha moda ou o que sexa. Vais a sí, notar. Porque tal non vas a cual. estar cómoda. Igual que tamén, vale, eu podería escribirche a canción en galego normativo e perfectísimo. Pero que pasa? Que eu no día a día tampouco é que Aí fale está. desa maneira. Entón é normal que ti escoites música en galego, que haxa castelanismos, que haxa variedades dialectais e que cada un fala da súa maneira. Igual que pois son contextos. Eu entendo que haxa xente que diga, joder, tía, podíalo escribir todo perfecto e mellor. Pero bueno, é que ao final é a miña decisión, porque como eu falo, e se vou dicir unha palabra que eu no meu día a día non diría, pois, tío, sabes que, de feito, a miña canción xa empeza, raca, cun castelanismo como a copa dun pino, que che di así o sol pola ventana, dale, ventana, sabes? E dis ti, arrea, macho, pero é que, José, eu che vou decir, abre aí a ventana, sabe raro Xa despois está. ter que cantar É que unha palabra que non me cadre pero tanto, tamén como sabes? dicirche, podías gravalo cunha orquesta sinfónica? Pois claro que sí que podías gravalo cunha orquesta sinfónica, pero pois non te apetece gravalo cunha orquesta sinfónica, polo que sexa, pois xa está. É que eu, mira, unha cousa que é un problema das redes sociales e do mundo no que estamos. Se opina de todo, e eu é como, mira, saco unha canción, ten que estar a ritmos, ou está o ritmo non sei que, ou non che gusta, escoita outra. Quer dicir, Xa está, que para que, tal cual. pa que perder o tempo Verdad? en eso? A min, Sí. dime, eu que fago tamén reseñas en Mundo Sonoro ou a veces cando comparto. Eu comparto a música que comparto, solo comparto a que me gusta ou a que me aporta algo de alguna maneira. Creo que hai un Ujú. proxecto moi interesante, que unha canción que me toca por dentro ou o que sexa. Eu o que non me gusta, non o vou a compartir. Podo compartir algo que non me gusta de xente a un nivel moi alto, que lle vai Metallica ou bandas así o top ou Sí, do que sexa, que lles vai dar igual que eu poña un comentario porque nin o van a ler. A niveles medios baixos, eu digo, que necesidade eu de que X persona saque algo? Non me guste, por que o vou poñer eu? Sacou non sei quen, vaya tal merda cual. canción. Ou irlle ao seu É que perfil non a dá comentar. nada. No, pa que? No, no, por eso eu nunca entendo certos comentarios negativos que teño que decir que teño moita sorte. Tampouco teño tanto alcance, isto normalmente pasa a xente con moitísimo, pero dos comentarios que teño, igual encontrei 3 negativos de cada 3000, sabes? O sea, estou moi contenta. Pero aínda así, cando chega algún, paras a pensar e dices, joder, macho. Pero o que me pasou con Quero Teu Máis tamén é que, por exemplo, vale, eu digo quérote,
pero tamén digo vouche, porque en Rianxo dimos vouche buscar. Sona raro decir vouche buscar. Eu sei que a maior parte da xente di voute e que se di voute, pero é que a min sáleme moi raro se o digo así. Vale, pois houve varios comentarios de pois mira, dice voute. Eu, bueno, xa entendo, pero eu non digo así, ou na miña zona non se di así. Entón, sabes, respondes con toda a educación do mundo. Tamén teño que decir que houve xente que mo dixo moi de boas. Si, no, Eu eso acepto, que está moi guai. hai xente que o comenta que tamén é certo que moitas veces o escrito non sabes o tono nin sabes a intención e a xente o fai de boas. Pero joder, como, pa qué? Xa está, o sea, quer dicir, aparte, Xa, ti a canción está publicada. Que vas a facer? Borrala e volver a gravar? Non? O sea, claro, se hai un erro, por lo que sexa, igual que ti ahora, por exemplo, ti ahora publicas ou te podes revisar as cancións que tes publicadas, e igual hai nalgúna que dis ti, buah, que aquí, mierda, quedou esta guitarra ou este sonido que non tiña que sí, estar, e ti, que fas agora? Vas borrala? Non? Pois xa está, no, pa diante, quer aí dicir, está, non, tal cual. e se ti unha letra hai un erro e ti non queres que houvese ese erro ou esa palabra escrita, ese castellanismo que non querías e está, pois unha vez que está publicada, pasouche, pois que lle Xa, faz? Pois pa diante, quer é dicir, que non vas a poder solucionar nada. tal cual, tal cual. A mí sí que me pasou cando era un preview, claro, que pasa? Que é normal non sabelo, pero cando alguén fai un preview, o máis normal é que a canción xa teña data, xa estea acabada, ti xa estás, ás veces os artistas preguntan, debería sacar isto, E xa teñen está data, mandada, é xa o está mandada normal, para publicar, xa claro, está na claro. distribuidora. Tal cual, pero é a maneira de facer a promoción, é super válido, vale, eu tamén fago estas cousas. E igual enseño un tema e dá a impresión de que che estou ensinando a demo, pero non, xa é o tema finalizado que eu sei que sale en 3 semanas, imagínate. Vale, pois claro, unha persoa comentoume super educadamente, super ben, non sei se estás a tempo de cambialo, pero dise voute. E diste, vale, pois alégrome de que mo digas, porque igual pensabas que eu non o sabía Mm. dicir. Pero sabes que é o que ás veces me dá un pouco de rabia? Que se fora en castelán, que alguén di unha palabra un pouco regular, non vai haber 8 comentarios criticando. En galego parece que, en vez de alegrarnos de que a xente está facendo movidas en galego, parece que aínda temos que sacar sempre a puntillita, o lado negativo. En Tal. castelán a xente di tamén animaladas, non pasa É nada. que eu creo que se nos paramos ahora a pensar en cancións, hai moitas cancións que o acento está posto no punto no que non é, ou se cortan as palabras para que melódicamente quede perfecto. E Tamén, non te paras a pensar, bueno, pois xa está, o sea, aparte, que dicir, ah, igual que unha guitarra se toca dunha maneira para que sone, para que se adapte, pois ti queres poñer unha palabra para que sone perfecto co resto. Xa está, estás no teu dereito, tal cual. xa está. É que, sobre todo, a ver, eu entendo que a xente cando escoita música é como se ti a recibiras, entón ti das a túa opinión, pero tamén hai que velo desde a perspectiva de ser artista de eu comparto, porque senón non me dan de comer, pero eu fago por gusto, entón ao final é o meu proxecto e a miña movida. Eu espero que lle guste a xente, porque deso se trata, pero non a estou escribindo para que todo o mundo diga, boa, está perfecta, está tal. Eu escribo como a min me gusta que sone. E despois xa o público decidirá a quen lle gusta e a quen non, e xa nos adaptaremos. Pero, en principio, a Que cousa está... que cousiñas hai ahora no futuro? Imagino que ahora no verán con todos os concertos e máis, pois non terás idea de publicar, pero como vas a plantexar agora os próximos meses? Porque claro, eu teño a sensación de que xa este segundo ano musical xa estás como máis a tope, xa estás como incluso máis profesional, notas nas cancións tamén que xa estás como encontrando máis o que dicías agora, non, o teu sonido, un pouco máis Sí. o que queres facer. Como se te plantexa o futuro? Pois, o que decías ti de encontrar o sonido pareceme moi complicado e creo que agora sí que xa estou entrando nese punto de decir, vale, creo que xa teño máis na mente todas as cousas que quero ir facendo levadas ao meu proxecto que xa me representan un pouco máis. Que alguén escoite unha canción e diga, vale, sí, ten relación co que fai esta chavala, sabes? Entón, de cara ao futuro, sí, teño como moitas ideas e algúns temas que sei que entran dentro de toda esta liña que estou seguindo agora, que é a que me representa e que vexo que estou cadrando máis. Gustaríame moitísimo de cara ao ano que ven presentar un proxecto un pouco máis grande, porque creo que xa toca, e non tanto singles, e de feito este verán, aínda que estea dando concertos e tal, vou intentar aproveitar para compoñer, estou currando xa agora neso, para empezar a ter unha biblioteca
e xa facer o típico dos descartes, as que salen, as que non, e ter moito material. Entón, de cara ao ano que ven, salirán singles como están saindo agora, vou facer aí un mini descanso este mes de sacar cousas, porque entre que estamos no verán, a xente non atende tanto ás novedades, e que estou cos concertos, pois creo que tampouco é o momento no que máis me apetece sacar algo, pero cando volva, pois sí gustame moito estar activa e seguir sacando, porque ao final, sendo un artista pequena, eu creo que é fundamental non parar. Eso fago, non paro. Estou cada mes e medio, máis ou menos, estiven este ano sacando música. Espero seguir así tamén. Pero bueno, o que che decía antes, espero que haxa un proxecto un pouco máis grande, poder asumilo. Claro, que Tamén teño que... Dime. No, di. Teño que mencionar que Sonopro, onde eu estudei e tamén traballo, teñen como a parte discográfica, entón eu traballo con eles. E agora tamén é certo que estamos como tendo moi bo rollo e temos unha relación boísima, son todos cataláns e xa che digo que están emocionadísimos con que saque música en galego e iso pareceme moi guai. Entón, síntome como na casa estando ali e podía ser que igual me tirara un pouco para atrás ou que dixeran, bueno, non sei se é boa idea estando en Cataluña ahora, tendo concertos tamén por aquí, sacar cosas en galego. Todo o contrario, estánme Que botando para guai. diante moi... Sí, súper. Tamén porque eles tamén escoitan música en catalán, entenden a movida, sabes? Ao ser unha comunidade tamén na que hai unha lingua cooficial, eu creo que tamén eso axuda a que entendan a situación de aquí. Entón, apoian un montón. Con isto quería decir que de cara ao ano que ven tamén creo que seguirei, o sea, non che sabería decir nin cantos temas van salir en galego, cantos en castellán, porque xa te digo, se vai depender de cando me sinta O que a túa mente diga. tal cual, no segundo momento que estea. Nada, que co meu equipo, como agora mesmo estou moi contenta e tal, seguramente todo o que saque vaya na mesma liña que estou seguindo agora e que me van estar apoiando por toda a parte discográfica e cos bolos e con todo. Espero que sexa un ano moi guai tamén, porque teño ese soporte, esa axuda por parte deles. É que ter unha axuda, xa empezar a ter algo, o Sí. que falamos, porque ti tens que dedicarte a gravar, a compoñer, a non sei que, a non sei canto redes, todas as cousas. Xa empezar a ter alguén que te axude ou te aconselle ou te apoie. Sí. Xa non, ainda que non te fagan a cosa, pero que che digan, no, pois mira, saca esta canción, saca cada 2 meses, saca tal, ahora para 4 meses, pero de repente saca un disco, o que sexa. Xa ter Sí. eso, ostras, xa cambia por É que eso completo é o brutal. panorama. Eu noto moito a diferencia desde que empecé, que xa empecé con eles realmente a sacar música, pero vexo no punto no que estou agora, porque xa sinto que teño equipo, e que iso é fundamental, tanto para estar motivada e que en ningún momento che dea tanto baixón como para querer parar, para ter o apoio necesario para que as cousas vayan saindo, que che faciliten, pois, por exemplo, conseguir algún bolo, algunha cousa que che vai a aportar, opinión a hora de ter con quen consultar, pois agora saco isto, parece vos ben isto, ter xente no meu equipo que sabe o que fai e que me apoia, que van mirar por min e polo meu ben e que van estar aí. Claro. Entón, claro, de cara a este ano, e o que decías ti de que intento profesionalizar todo ahora cada vez máis, tamén se nota porque sei que teño un apoio detrás. E iso é fundamental. É que claro, ti ao final aquí eu noto moito estes aspectos cando veñen ou cando falo con grupos, porque claro, veñen grupos, 3, 4 personas, 5, grupos de 6 incluso. Claro, entre 6, pois un leva redes, outro dedícase tal, outro é o que busca os bolos. Bueno, divídese o traballo, claro, os que sodes proxectos en solitario, que sodes solo vos, claro, é moito máis complicado e empezar a ter estas cousiñas pois xa cambia, xa te axuda a ver as cousas de outra maneira. Hai que currar, lóxicamente, hai que facelo todo ben, porque esta xente non te vai a apoiar se non ven que ti traballas, porque isto é así, non van a estar contigo, pero xa se ve de outra maneira. E o que falábamos de poder que o proxecto crezca un pouco máis e ter un disco ou ter eso, tamén é unha etapa que ten que chegar, que ao final eu creo que todos os que empezades, sí, sacar sin que está guai, pero de repente poder dicir, teño o meu disco de cancións, xa teño ese disco aí, vale, o futuro a saber o que pasa, pero xa tes un disco, xa é un filliño completo. Cambia distinto, non é o mismo dicir, teño 10 singles, non, teño un disco de 10 cancións.
Eso é. E teño moitas ganas, porque dentro dun álbum eu creo que tamén te podes esplayar un pouco máis, ter Mm. algún tema que sexa un pouco máis experimental, contar unha historia ao longo de todos os temas, porque ás veces non teño nin idea de que escribir, porque me sento e digo, estou colapsada, pero outras teño demasiado. Digo, como explico solo nunha canción Todo o todo que isto que me quede. está facendo hoxe? Pois ese é o momento perfecto para decir, pois engárdome intento dividir isto e fago varias cousas. Pois todo eso que sale do mesmo día ou dos mesmos sentimentos que estou pasando por unha época, encantaríame metelas nun proxecto máis grande. E o de E teño moitísima motivación para iso, O sí. de experimentar tamén é certo, porque ti agora é verdad que eu sempre defendo que os artistas saquedes igual que no idioma o que queirades. Pois agora que sacar unha baladita, pois saca unha baladita. Che apetece, pois xa está, non hai por que pecharse a un estilo se a túa mente e o teu proceso creativo che leva a sacar o que queres. Pero sí que é verdad que nun disco ti sacas un single agora, unha balada despois e igual a xente di agora me saca unha baladita, unha cousa moi lentiña, tal, non sei, non contemplo. Ou sacas unha cousa roqueira, pero de repente sacas un disco 10 cancións, sacas Claro, 8 cancións do teu estilo e polo medio sacas unha balada ou unha cousa roqueira ou unha cousa sí, X e a xente vai dicir, mira, está ben. tente de outra maneira Claro, esa experimentación, é claro. máis fácil poder arriscarte, iso é así. Sí, tal cual. E de feito, claro, eu de facer covers e de todo o que levo cantando tamén desde pequena e así, tamén hai moita parte de baladas, cousas máis acústicas. Eu teño pensado en algún momento tamén sacar algo así. E igual nos singles é o que distí é un pouco random, pois igual a oportunidade perfecta para facelo pois Hmm. nun EP ou nun álbum. Eu creo que é a clave. Mira, estivemos falando dos concertos que vas a ter. Aquí debaixo onde estou, que eu estuve en pequeniño, leva todo o tempo o cartel con esas datas confirmadas ata o momento. Como convencerías a alguén para que se acerque, por exemplo, estou así mirando ao chiringuito de Jañán ali en Boiro, ou que vai aí á Abadía de San Enrique tamén en Boiro, que diga, voume acercar a ver o concerto. Como farías? Pois mira, quitando que normalmente nos sitios nos que canto xa son sitios agradables solamente para ir tomar algo, eu creo que se a xente lle gusta a música en directo, ter un momento de desconexión da súa vida e poder escoitar algo placidamente. Non digo que vayamos estar a dar saltos, pero a min persoalmente co que me gusta poder escoitar música orgánica, de estar sentado nunha mesa con xente ou incluso ti solo, vas, escoitas, estás chill, pois eso é o que pasa nos concertos, unha situación de desconectas do teu, podes conectar ca música que estou eu facendo, estar ao teu pero escoitando a música de fondo, podes participar, podes non participar, hai cancións de todo tipo, hai cancións de que igual che chaman máis a atención e querelas escoitar, hai outras que se dan moitísimo para dar palmas e para cantar, hai de todo. Dura 2 horiñas, eu creo que é un pouco esa experiencia de empezar por algo máis chill, de querer ver a unha persoa facendo música e que acaba un pouco máis como todos máis animados. Normalmente é cada concerto entre as 7:30 e as 8:30 da tarde, todos son sobre esa hora. Eu creo que é a hora perfecta Ujú. para, despois dun día inteiro, sentarte e facer algo completamente distinto, apreciar un pouco a música en directo, tomalo como ti queiras, ou chill ou de estar a tope. Eu creo que hai esas dúas opcións e o que mellor che vaya. É que sempre pasamos ben. Mira, falamos antes de que ti as versións que fas ou as covers que fas, bueno, buscas un pouco que a xente interactúe ou que poida estar máis metida que de outra maneira. Que canción che molaría que puidese ser a túa cover, como a cover suprema, que digas, este é a canción top, a principal do repertorio e que non tocas? Cal sería que igual che gustaría poder tocar e que a xente estivese a tope con ela? Reféreste a unha que non teña no A unha repertorio que que non que teña me no repertorio. Que che gustaría esa é meter e que igual non complicada. te atreveres a meter porque diste, igual que a vou tocar e a xente non vai a reaccionar como a mí me gustaría. Mm, esa é unha moi boa pregunta. Supoño que algunha versión de algún tema urbano un pouco menos coñecido, igual sacar algún tema de Alixa que me mole a mí moitísimo e que a xente non saiba quen é Alixa polo contexto no que vou cantar e que non se vayan a animar. Despois hai outras que xa me teñen un pouco máis aburrida, pero que como sei que funcionan, pois teñas que meter igual.
Pero bueno, tamén digo sempre, hai veces que polo que sexa, vou cansada e digo, veña, voume meter no papel e vou intentar levantar isto. Sempre acabo contenta. Sempre. Da igual como empece, que pode estar máis cansado, máis desilusionada, ou pode ser un sitio no que chegue solo haxa dúas mesas e diga, bueno, a ver como levantamos isto. Independientemente da xente que haxa, do motivada que estea a xente, eu ás veces salo simplemente contenta, outras morro de felicidade. Eu creo que esa é a clave. Mira, que che gustaría, pensando no futuro, non? Dicíamos antes que ti non renuncias lóxicamente, oxalá poder encher salas e ter cada vez máis números e máis éxito, porque lóxicamente eso axuda a poder vivir máis e mellor da Sí, música. Non che vou a preguntar por onde che gustaría tocar, nin que sitio sería o principal, senón que che vou a preguntar con quen che gustaría poder facer unha colaboración, poder sacar un tema ou participar no seu concerto. Quen sería para ti, como dicir, mira, a miña carreira ten esta fecha de caducidade ou pasa o que vai pasar, pero saquei canción con esta persona ou toquei ou cantei no seu concerto. Cal sería para ti o, o top 3? Dame tres opcións que sean un como top un soño. 3. Sí. Uf, complicado, complicado. Ademais son eu moi indecisa. Pero creo que vou poñer a Reels B tamén por todo o que pasou, porque sempre, o sea, gustame moitísimo como artista, e pola súa resposta e tal, sempre quedou aí un pouco a coña, pois sería como cerrar o círculo tamén, encantaríame. Podería decir C. Marí, gústame moito, Mm, gústame moito o que fai, e ás veces tiraban por temas super urbanos, xa un pouco máis tirando a, a cousas, non vou dicir oscuras, pero sí. igual que se van un pouco do que eu fago, pero pode chegar a haber un punto en común, encántame. E despois podería decir Daniela Garsal, que é unha artista emerxente canaria que é brutal. O sea, son completamente fan. Mira, non a tiña non a tiña encontrada. Vou apuntar o nome. Pois sí, recomendo xa moitísimo. Encantaríame colaborar con ela. É brutal. Ten unha voz preciosa, pareceme super versátil, fai urbano tamén, pero eu creo que podería facer o que quixera, o sea, é brutal. Pois, mira, mo anoto e xa me respondes algo que che vou a preguntar despois tamén, que che vou poñer para o final. Mira, non che quero roubar moito máis tempo do que xa te estou roubando. Vamos a vouche facer as últimas preguntas, o último bloque que está un pouco tamén relacionado con isto que che preguntei agora, pero eu estou facendo como unha lista de Spotify que publicaría agora en agosto cando remate de publicar as Que conversas, guai. que é con recomendacións que me facedes vos. Artistas que vos gusta, artistas que vos inspiren na vosa música ou simplemente xente que ti escoitas na túa casa. Non sin antes mencionar, que eu quero mencionarlo, xa que hoxe está máis que justificado, eu non nomeo moito tamén, eu nomeo moito a Estopa, nomeo moito a Andrés Suárez, e nomeo moito a Rels B por unha cousa, e me apetece xa que está relacionada contigo, contalo, porque e tamén quero preguntarche por isto, porque a min, por exemplo, Rels B é unha persona, un artista que a ver se chega a ver isto el, que non se enfade, eu non son capaz de escoitaro na miña casa. É dicir, Ok. eu me poño a Rels B e me podo escoitar aí varias cancións que me gustan, pero non podría estar como con outra xente, estar en repeat con toda a súa discografía, con toda a súa música. Sin embargo, cando o vexo en directo, e xa o vin varias veces en directo, no Morriña, no Son do Camiño e tal, me alucino o que fai en directo. O sea, eu en directo é Sí, como que puta locura claro, me leva música en directo, me leva un rollito moi guapo, leva o coro, leva tal e como sí. me explota a cabeza. O sea, me alucina como en directo a súa cousa, O sea, me apasiona. Me apasiona por Sí, eu completo. tuve unha oportunidade de velo no Son do Camiño e tamén en Barcelona no Palau Sant Jordi, se non me equivoco, e tal cual, coincido completamente. O sea, paseino moi ben das dúas veces e ten un directo brutal, súper. Ai, Que a mí xa me gusta de por sí, pero o directo moi guai. eu é que me pasa, cando as veces que o vin é como o vexo, me obsesiono no concerto, como chego a casa, os primeiros días sí que escoito a súa música, e chego un momento no que non sei que me pasa, como Non conectas. non conecto tanto, e sin embargo, se a mí agora ven aquí a Coruña ou vai a Santiago ou tal,
e teño a posibilidade de pagar unha entrada e ir a velo, vou a coller e vou a pagalo. O sea, Pois iso me tamén é alucinas. super guai, porque eu creo que por desgracia pasa moito ao contrario, de que moitas veces escoitamos a xente na casa nun contexto concreto, sobre todo agora que hai moita música de xente que non ten unha voz impresionante. Pois Hmm. moitas veces vas ao concerto en directo e levas a decepción. Dame pena, porque ás veces vou con moitas expectativas e despois é un baixón. Un artista que creo que podo decir que é o meu favorito en directo é Rusowski. É unha locura. Eu vino, creo que en varios festivais en Cataluña, pero brutal, brutal. O sea, a xente volvese tola, é que é a clave. Faime tamén como moita gracia todo o rollo que leva, que é un contraste tremendo entre xente votando con música super electrónica e de repente uns visuales que son unha locura que poderías esperar que igual apareceran en rayos e truenos e aparecen muñecos, cousas que diste, que é isto? E contrasta tanto os visuales, o sonido que fai, como el anda saltando polo escenario, o sea, parece unha brutalidade. O sea, é tamén un tío que en xeral me gusta moito o que fai, é porque fai cousas super raras, innova moitísimo e sempre acerta. É que eu un problema que vexo ahora, ti que estás metida na produción e sabes un poquinho tamén do mundo, é un problema que agora mismo, e o que creo que pasa moitas veces cos artistas, non? Que o que decíamos de ti escoitas e isto igual me flipa, despois vas a ver en directo e non ten nada que ver. Que se abusa demasiado de... Claro, ti ahora, a hora de gravar, tes posibilidad de meter 1000 instrumentos sen ter necesidade de gravalos en directo, hai mil de plugins, de capas para poñer, mil cosas que podes facer, e claro, é certo que canto máis poñas ou canto máis cosas podes poñer, en estudio vas a dicir, guau, que guapo, pero depois o vas a levar ao directo, e claro, hai que defendelo, e Ya, eso é tamén un problema que igual podes ter os artistas, non? De dicir, vale, meto isto porque queda moi guapo, pero claro, despois teño que levarlo directo. tal E cual. wow, moitas veces é como, Sí. hai cosas que podes levarlas ao directo e van a quedar ben defendidas porque a túa voz é increíble ou te rodeas de 4 músicos moi top, ou outra vez que ti, vale, pero que estás facendo? O sea, por que me estás cantando así? Claro, Eu creo que tamén me pasa igual, ás veces quixen facer algo máis electrónico, e dicía, claro, pero isto despois igual non pega comigo para leválo ao directo. Pero tamén é certo que decidín non pecharme absolutamente nada, porque en caso de que haxa un tema que en directo fora un pouco raro ou non cadrara ca vibra que levo, pues simplemente se fai outra versión claro. solamente destinada ao directo e Aí sí para. ves, eso sí que me mola, eso sí que me flipa. Oye, queres sacar algo electrónico, pero vas a ir a un concerto un pouco máis acústico, bueno, pois sacas a versión guitarra ou tal, e de feito, eso sí que o aplaudo, cando se levan versións ao directo Sí, completamente distintas, porque aparte se ve que estás sí. traballando directo. Tamén, e de feito é moi guai cando chegas a un directo e te sorprendes, porque eu creo que hai moita costumbre, Mm. en general tamén no xénero urbano, de que chegas e por riba é todo playback. Entón parece que vas escoitar o álbum Sí. que sacou ese artista mentre está no escenario. No, tío, mola que haxa unha mínima diferencia, que o artista se curre o directo, que cante, e ainda que non teñas a mellor voz do mundo, tío, hai que currar, hai Home, que currar. e agora sí que vengan o nomear a Estopa, ben que vou nomear a Chupito por nomear a Estopa, digamos que David, cando canta José non teñen a mellor voz. E aí están. Quer dicir, Sí, eu creo que o importante é, vale, ti o directo cantas, non tes a mellor voz, pois úsame o autotune se queres, ou úsame tal, pero tira pa diante, co que tes, claro. e faino sen vergonza e volvendo todo nun conxunto, non pasa nada, porque a min me da igual que me cantes perfectamente. Un me cantes con autotune, non me cantes. Porque eu vexo a xente que me canta con autotune e me Sí, maravilla, e outra xente que digo, é que ni con autotune te compro claro. el proxecto porque é o que dis ti, me estás cantando en... O sea, estás facéndome o disco sen máis, Sí, non estás facendo sí. nada, dame É algo. certo, é certo que esta crítica fago un pouco máis de cara a artistas que teñen os recursos para Claro, facelo. claro, no, por suposto. Nin un artista emerxente que de repente non pudo ou non tuvo tempo porque chamaron dun día para outro e non ten nin as cancións preparadas para directo e colleu literalmente como sonan Spotify, as pon aí e fai algo, pois tira para diante, coa experiencia xa está. No, Pero artistas que teñen millóns de ointes
que chegan e fan un show super cutre, pues, a ver, tío, sabes? Dalle a xente o que pide, que, sabes, vives deles, literalmente, Eu, sabes? se me acaba de ir o nome de quen iba a dicir. Como se chama? Este que fai a canción da L, como se chama? Moraz. Moraz. Ah, Eu a Moraz o vin sí, no Morriña, por exemplo, o vin no Caudal Fest en Lugo e no Morriña aquí na Coruña. E me gustaba a súa música. E dende que o vin en directo pasoume ao contrario que, por exemplo, con Relsby. O vin en directo e sí, dixen, non te compro o proxecto. O sea, me sale, por exemplo, a cantar cun DJ ali, vale, perfecto, te lanzas pistas ou fai a música en directo. Como sexa, me dá sí, igual. Estás ti solo no escenario con 15 maromos en rima do escenario como de seguridade e non me faz nada. E para min eso é como, tío, ti estás, tes un caché xa moi alto. ya. Home, non che pido que baile ni me leves un corpo de baile e tal, pero prefiero Mm, que vayas ti solo, sen nada, cuns visuales, a que me poñes a 15 pavos ali de seguridade que non me ya, aporta. Non me aporta. Por sí, exemplo, vin no Son do Camiño este ano a Dollar Sermoni e me flipou. Iba cun tipo que lle sí, lanzaba as bases, que tocaba a guitarra, moito máis acústico todo, moito máis qué guai. máis orgánico, máis natural, e foi como, chaval, Sí. estou Pero dentro. bueno, se non me equivoco, Dólar é un tío que ten boa voz. O Sí, sea, en plan, no, no, é dos típicos de Urbano buah, que canta guai. a súa voz mima en directo. Mm, Buf, qué me guai. volou la Nunca o cabeza. vi, pero qué guai. É moi top, é moi top. Mira, vouche facer as últimas preguntas porque senón eu Sí. me lío e dicíache ao principio que casi levamos unha hora e media e xa vai sendo o tempo e vouche facer as últimas. Agora che preguntaba por quen te gustaría colaborar, pero ahora quero que me digas tres recomendacións de tres artistas moi coñecidos, emerxentes, o que queiras, que para ti sexan imprescindibles, que todos temos que escoitar. Vale. Artista top que xa é bastante coñecido, pero que me gusta moito, Cruz Cafuné, gústame moito. A ver se saca álbum este ano, que se supón que sí, estou á espera. Como artista emerxente, non vou dicir a Daniela Garsal porque xa a dixen, así que xa queda nomeada, así aínda teño outro comodín. Supoño que por aquí xa coñecerá moita xente a Nove Louro, pero estou no escoitando moitísimo. Un terceiro, bueno, Ralphie Chu, que agora tampouco é emerxente xa, pero é brutal, encántame. Pois con estas recomendacións eu vou escoitar, o sea, neste caso xa coñezo as tres recomendacións, entón vai moito máis sinxelo, pero estou facendo unha lista que en agosto publicarei con 2, 3 temas de cada un dos artistas que me está recomendando, que está quedando Ai, a que guai. lista, o sea, imagínate o ecléctica que estás quedando eso, con cousas, o sea, hai algo que diste, hostia, cousas tipo Joaquín Sabina, de repente me ves un Nobel Euro polo medio, como, buah, que pasa aquí? Haberá que escoitar ese, Pero sí. me mola, empecé a facer, me fai gracia poñer como a representación do que vos gusta ou o que Que vos guai, mola aos que vides por aquí, entón vai a quedar mola. eso. E agora a segunda lista que estou facendo, que esta empecé máis tarde e estou me revisando todas as conversas para poder facela, que tes algún placer culpable musical? É dicir, desto que escoites o que sei, a Kiko Rivera na túa casa, que ti o goces moitísimo, que o sea, non polas risas, sino que ti digas, é que me flipa esta canción e que despois cando se sacan ese tema entre os colegas ou tal, te din, a xente di, que Kiko Rivera, que horrible, ti, sí, é horrible, e ti na túa casa, a tope con Quítate el topo, que aquela canción que ten. Hai algo así? Pois diríache que non, diríache que non hai nada así super concreto. Eu creo que é que agora xa están cambiando outra vez as tornas e agradezo, porque houve unha época de moitísimo hate a Abraham Mateo, e parece un artista brutal. Sí. Ese tío ten unha voz que lle pega un repaso a todo o mundo e saca música de moitísima calidad, Mm. é brutal. E sí, igual houve unha época que decía a xente, buf, Abraham Mateo non sei que, botaba as mans á cabeza, pero gústame moitísimo. E creo que eu estou no teu barco, de que creo que ten unha voz increíble, ten unha posta en escena que me mola, o sea, móvese, baila, que, o sea, é un tío moi Sí, sí, completo. é Moi super completo. completo, é produtor, fai de todo, super. Sí, sí. Mira, ahora sí, o último bloque de preguntas. Vas a ser das últimas que reciba que son as preguntas típicas que fago eu na canle. Non son como as de Ok. Broncano, porque como sempre digo, claro, preguntarvos a vos polos cartos
pois é como, É moi triste. sabes, non quero afundir. A das relacións sexuales, tampouco porque non me gusta meterme na vosa vida, pero aparte, ese xa non é tanto por afundirvos a vos, senón por afundirme a min, porque calquera resposta vou dicir, mierda, o sea, isto pensaba que estaba mal a cousa, e está peor. Entón, sabes, para non afundirvos a vos cos cartos, nin a min co outro, digo, non vou copiar a Brocano, que o podería copiar, non me importaría, pero teño as miñas propias preguntas que son un test psicológico, vale? Vale. Que vamos a saber se eres unha persona psicópata ou non. Vamos a ver. Cuidado porque as preguntas poden parecer unha tontería e non ter base científica e efectivamente son unha tontería e non teño base científica, pero dan un Vale. resultado que é completamente válido para min, vale? Así que Perfecto. son A ver. 3 bloques de preguntas, teñen que ver ca comida e imos co primeiro. Hai que cenar. Vale. Vale. Hai que cenar porque, bueno, se cena, non? Esa costumbre que temos os humanos de cenar. Sí. E na casa solo tes cereales e leite. Non tes ningunha outra opción, calquera tipo de cereal e calquera tipo de leite, sin lactosa, vegetal o que queiras, pero solo esas dúas cousas. Vale. Tes que cenar eso ou podes ir a cenar a un bar, a un restaurante onde fan a túa comida favorita, vale? Pero con dos condicionantes. Tes que ir e volver baixo unha chuvia torrencial, ir, coller a comida, volver en casa podes quentar, porque se vai a enfriar, podes quentar, e aparte o local onde vas a facer é a túa comida favorita, a que máis che gusta, pero as condicións higiénicas, bueno, son un pouco cuestionables. Con que te quedas? Cos cereais e co leite, sin duda. Vale. Eu odio a chuvia, xa me vou amargar na ida e na volta tamén, xa non vou disfrutar ao volver, e as condicións prefiero as da casa, entón. E entón, colles cereales con leite. Que vai primeiro? Sí. A leite ou os cereales? O leite. Sen dúbida, o sea, non dubidas para nada. Na vida. No, foi así toda a miña vida. Vale, vale. Despois do resultado, seguinte Vale. pues, opción. Tamén hai que cena, quedas cos colegas, quedas ca túa xente, tal, pedís unhas pizzas, podes pedir pizza con piña ou sen piña, eso non juzgamos nadie nese aspecto, pero Vale. ti comes esas pizzas, sobran uns cachiños. Os gardas, non? Porque sobra bastante pizza, gardas, sales de festa, vas a un concerto, tal, tomas unhas bebidas, espirituosas ou non, volves de madrugada ou a primeira hora da mañá, depende como se des a noite, e claro, sempre volves esas horas, e é certo que sempre hai un pouquiño de fame, non? Tes un pouco de gusa, te apetece, claro, ti chegas a casa e ves esa pizza. Contemplas esa pizza que sobrou da noite como comida válida a altas horas da madrugada? Sí. De Vale. feito, unha pizza ao volver de festa é maravillosa. E como a comerías? A quentarías outra vez ou a comerías fría? Fría, a tope ca pizza fría. Vale. De feito está boísima. É que queda casi á par dunha pizza quente. Gústame moito cando a pizza xa vai quedando resesta está fría. Vale. Interesante. Último bloque. Tortilla de patacas. Con cebola, sin cebola ou valeche calquera cousa? Sin cebola. Se me poñen con cebola, vou na comer, pero non a disfruto tanto. Pero a comerías. O sea, non dirías, no, lévate, prefiro non comer. A comerías. Non son tan hater, pero eu se a teño que elexir sin cebola. De feito, na miña casa, se estou eu, faise sin. Vale. E como se faría entón esa tortilla? Tortilla mazacote, tortilla ladrillo, que se poden facer edificios, se pode acabar a Sagrada Familia de Barcelona, ou que farían falta un par de tortillas desas para rematala por fin, porque miña nai querida, ou máis estilo Betanzos que navega a pataca no novo, ou un punto intermedio? Que navegue todo o que queira. O viño moi pouco feito. Así mesmo. Pois temos que dicir que tes un 0% de psicopatía, porque cereais con leite é a mellor cena. O sea, non hai dúbida, si, cena favorita xa, pero xa non é só ir baixo chuvia. Cereais con leite é unha maravilla. Primeiro a leite. Por que? Porque ti botas os cereales e sempre vas comer uns pouquiños que están un pouco mollados, pero ao mesmo tempo están crujientes, que están no punto exacto. Eso é así. A pizza sempre fría, porque a quentas, a vas a quentar no microondas ou vas a quentar na sartén, pero vai quedar blandén e non vai quedar eso. Vale empeorar. Non vai, é fría que diste, cando se empeza a estar así resesa, pero que a comes diste, que o xamón cocido ata ten máis sabor, diste, ostras, que ten máis sustancia incluso, está guai. E a tortilla, con cebola ou sin cebola,
é mellor sin cebola, pero hai que abrir a mente, e con cebola está ben, pero se navega pataca xa é o punto perfecto, o sea que 0% psicopatía, según... Que ben. Sí, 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 sí. Así, aprova. Estábamos tendo aquí un par de personas, de feito, a entrevista que gravei pola mañán, que vai ser despois ca túa, puf, vou publicar porque a persona quero moito, pero deu unhas respostas que... Bueno, cada un sabe o que ten na súa vida, pero, bueno, deixan un pouco que desexar. Adara, de verdade, mil gracias por ter aceptado o convite, por falar do proxecto, por falar de produción, por falar de todo o que falamos. Creo que falamos moitas... Bueno, contaches cousas moi interesantes de tema produción, de tema como afrontar un proxecto, de como ver a unha carreira ou como ir pasiño a pasiño. Creo que se pode aprender moito do que dixeches. Tes por diante moitos concertos aí para facer, que espero que os disfrutes e estén moi... que a xente o goce contigo. Por a miña parte, vaime ser difícil acudir a algún, pero bueno, se dá, Non pasa nada. tentarei acercarme, porque vou depender de Ojalá. que alguén me leve, como vou estar co ombro, vou estar pasar todo agosto co É verdad. ombro así agarradiño da operación que vou a ter, pero tentarei acudir, senón confío en que o futuro che poida traer a actuar en Coruña ou che poida levar a máis salas, que eso sería genial. Estarei atento a Ojalá. todo o que saques, como sempre na descripción van a estar as túas redes para Super. seguirte, compartir a tua música que a xente poida escoitar, e de verdade, novamente mil gracias por este convite e por ser unha das últimas convidadas desta tempada. Que va, moitísimas gracias a ti, super cómoda, pasou o tempo voando, estuve super ben, moi guai, faz un traballo super guai como creador de contido, o sea, gracias para ti por aparecerme, por facer un vídeo de miña canción porque é super guai, así que non pares, está moi guai. Mil gracias pola invitación, a ver se nos vemos na próxima, a ver se podes pasarte algún día por algún concerto, está super invitado, e todos os que escoiten isto tamén están super invitados, Home, moitísimas gracias. pasou o tempo, dicíache fora de grabación, dixeche vouche roubar unha hora e levamos 1 hora e 40, o sea que mira si pasou o tempo, o sea Sí, que guai, moi guai. E nada, a super. xente que viu esta conversa, novamente, animarlle a que escoita a túa música, que eso sempre o obxectivo do que fago é que polo menos unha persona poida facerse fan do vosso proxecto. No que Ojalá. respecta a miña canle, queda mínimo unha conversa, conto, na conversa seguinte o explico mellor, pero bueno, como me vou operar, me opero antes do que eu pensaba do que tiña que ser, pero menos mal que me opero por fin. Tiña en mente varias conversas que estou tentando gravar nestes días, pero se non xente, esta é a penúltima conversa, queda unha conversa, unha ou dúas, a ver se podo gravar unha máis. Despois do verán vai haber quinta tempada, vai haber nestes meses, vou estar corazo chungo, pero un par de vídeos de gravarme de xente, escoita esta artista, eso o vou facer, vai haber contido e o máis importante que sempre digo, a vida sen música, home, se vive, non? Tes comida, tes bebida, e os nutrientes o corpo vai a poder sobrevivir. Pero se Sí, non hai pero música é unha puta tal mierda, así cual. que, xente, vémonos na próxima conversa, pero onde nos vamos a ver? Onde haxa música en directo, porque como a vida con música e si en directo é moitísimo mellor. Hasta logo, xente! Chao, chao, gracias.